Boa tarde. Imos dar comezo entón ao pleno ordinario que tiña que tocar o 25 de novembro e tamén agradezolle a todos os grupos pois a deferencia que tiveron a hora de poder aprazalo estes 2 días por motivos dunha defunción dun familiar da Corporación Municipal. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta do pleno do 28 de outubro. Se ninguén ten nada que engadir, apuntar ou suxerir, daríamola aprobado por asentimento. O segundo punto da orde do día é a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito. Imos debatelo de maneira conxunta tamén coa aprobación inicial do suplemento de crédito 1/2024, porque son cuestións relacionadas. Para iso, doulle a palabra á Concelleira de Facenda, que ten o tempo para poder explicar estes 2 puntos. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Sometemos ao debate neste pleno a aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos 3/2024. O importe deste recoñecemento ascende o importe de 172.528,94 euros e correspóndese con servicios que xa están prestados e que foron efectuados no seu día sin ter crédito orzamentario correspondente. Destacar que temos aquí un conxunto de facturas de diversas actuacións, entre as que encontramos facturas que veñen de moi atrás. En concreto, unha delas que entrou no Concello pois en agosto do ano 2023, pero que se correspondía con traballos realizados no ano 2019, según decía o informe do director de obra, os cales estaban sin certificar e sin facturar. Estou a referir a unha actuación polo importe de 23.466 euros correspondente a aumentos de obra que se fixeron nesa actuación de inversión de recuperación do lavadoiro de Artes. Temos tamén outros gastos para que se efectuaron, que non había consignación no seu momento, como foi ese bombeo a ese bypass que tuvemos que poñer nese paseo marítimo de Coroso, debido a esa obra que se estaba executando pois pola Dirección Xeral de Costas e tendo en conta que o colector de aguas residuais pasa por aí, houve unha serie de problemas para os que o Concello tuvo que intervir nesa instalación que é municipal e solventar ese problema intentando minimizar a si mesmo, ocasionarlle as menores molestias posibles aos veciños e resolverlle as incidencias que se estaban efectuando. Recóllese tamén unha factura por importe de 4.919 euros con 86 céntimos pola valla de madeira que se instalou no Parque da Rochela de Palmeira, outra factura de 5.472 euros motivado polos traballos de pavimentación e instalación de drenaxe para a recollida de aguas pluviais en Agro o Areal en Carolo na parroquia de Palmeira. Recóllense 8.228 euros para esa instalación de casetas no entorno das instalacións deportivas da Fieiteira, aí onde houbo que trasladar pois o aloxamento deses enseres e materiais que ten o Grupo de Actuación de Emerxencias Municipais derivados desa obra que se está a realizar no Concello, e logo recóllense tamén unha serie de facturas que teñen motivo nas actuacións que se fixeron con motivo de celebracións de festas patronais en distintas parroquias ou festas de verán, así como na celebración de festas do Brán de Ribeira e así mesmo nas festas da nosa patrona Santa Uxía. Ben, temos o informe de intervención, que en conclusión o que ven a propoñer é que tal e como se recolle na legislación aplicable é que o órgano competente para levantar este reparo suspensivo e poder seguir ca tramitación destas facturas que están presentadas e estes traballos que están realizados podamos proceder pois a ese pagamento que ten a consideración de
de indemnización sustitutiva dos traballos efectuados, e o que nos ten que importar de todo isto é que a xente que traballa ten que cobrar e que canto antes podamos facer efectivo esta cuestión, pois mellor será para todos eles. Polo de agora, máis nada, e moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Quen da do Partido Socialista, señor Suárez Cuarta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, se acaba de decir, presentamos ao pleno a proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito o 3-2024 por un importe de 172.528,94 euros. Ben, pola parte da organización de festexos, que me toca decir que organizar festexos á altura de o que Ribeira require de unha capacidade económica que o que estaba planteado do presuposto do ano anterior non era suficiente para sufragar as actividades que tiñamos que facer ao largo de todo o ano. Polo tanto, levouse a cabo a utilización desta figura, que se empregou de maneira transparente para garantir os eventos de calidade e relevancia, e que quero dicir que, como xa dixen noutro pleno, esta situación foi coñecida e consensuada con todas as partes implicadas, tanto cos provedores, tamén era coñecida polos técnicos municipais, era coñecida pola Concelleira de Economía e Facenda, polo alcalde e por todos os membros do goberno. Foi unha decisión que se falou, se acordou e que se basa no compromiso para este goberno coa cidadanía. Entre as facturas, como se acaba de relatar, hai dende o diseño e implementación de planes de enxeñería, instalación e supervisión de tomas eléctricas para a realización de festas como a da Dorna ou a do Verán, así como tamén a contratación de aseos e outro tipo de necesidades para a realización de distintas festas. Tamén o diseño e implementación de distintos planes de cara ás festas do verán. En Ribeira, como en algunhas parroquias no que non existían planes de autoprotección, tamén se fixeron colaboracións puntuais en parroquias onde o Concello asumiu pirotecnia ou contratación de orquestas, así como tamén actividades de animación infantil que garantizaron a participación de nenos e gastos vinculados ás actuacións na Festa da Patroa. No sentido da Festa da Patrona, sinalar que, bueno, como todos coñecen, esta festa coincide en fechas tanto ca Guadalupe como con Nazareno. A intención deste goberno é levantar a festa da patrona e, por tanto, optamos por levar a cabo un concerto de gran envergadura. A capacidade económica nese momento dentro da partida de festexos non permitía levar a cabo esta actuación de non acudir á figura que estamos tratando e, por tanto, decidiuse que se iba a sacar adiante. É de destacar, eu entendo, tanto para poñer en valor a capacidade de pago que ten o Concello de Ribeira, a forma de actuar tanto dos técnicos como do Departamento de Tesorería e Intervención, a confianza que teñen distintos provedores, porque falando con eles, unha actuación como a Orquesta Mondragón que acepte vir a tocar a Ribeira, tendo coñecemento de que o pago vaise dilatar no tempo, quere decir que este Concello, este Goberno ten unha boa imaxe e que se fían e que por eso se pudo levar a cabo esta actuación entre outras moitas. Para poñer un pouco en contexto todas as actuacións que se fixeron desde festexos, vou a facer un relatorio un pouco corto das actuacións que se fixeron ao longo do ano para ter en conta que se non se houberan feito todo este tipo de actuacións non iríamos a esta parte, pero, bueno, entendemos que era necesario levar, por exemplo, a artes aos liantes durante San Xián, o Trío Arena no Entroido, a celebración da primeira edición do Bruón Folk Fest que se fixo en artes, na que se combinou tradición e cultura e permitiu aos veciños de artes disfrutar de música. Tamén se pagou a pirotecnia e iluminación nas festas de artes. En Carreira se pagou a actuación da Orquesta Capitol nas festas da Guía. En Conrubedo se pagou a pirotecnia e a actuación do grupo de Gaita Xiada. Nas festas do Carmen a actuación de Suavecito e a pirotecnia durante as festas de Santa Tecla. En Palmeira se puxo a iluminación e o son durante o San Xoán. A actuación da Orquesta Acordes nas festas do verán. A celebración da festa
Festa do Carmen xunto coa pirotécnica e animación musical. En Oleiros se acometeu unha sesión infantil e a actuación do Trío Arena e Másters nas festas do verán, así como nas festas de Fátima se contrataron actividades lúdicas e animación musical. En Olveira se fixo unha actuación da Orquesta Platinum nas festas do Rosario. En Castiñeira se acometeuse a pirotecnia, as sesións infantiles e as actuacións do Trío Blanca Doble nas festas de verán, así como na festa da Meixida se asumiu a produción técnica e ao lugar de xeneradores. En Deán levouse a cabo unha actuación do grupo de gaitas xiadas nas festas dos Remedios. En Santa Clara asumeuse o pago da pirotecnia nas festas de Santa Clara. En Entroido hubo actuacións de charangas como Caña Aquí, Bebe Más, Bandiños Van, Latexo e Celtas. Por primeira vez organizáronse pases específicos en todas as parroquias, garantizando a participación cidadá de maneira equitativa. Contratáronse casi 30 pases de charangas para que todos os veciños de todas as parroquias durante esta celebración puderan desfrutar de actuacións musicais, tanto nas parroquias como no centro, así como tamén se contratou iluminación e pirotecnia. Ten que ir rematando, señor Suárez. Sí, un segundo, señor alcalde. Tanto en Nadal, como que se contratou a acompañar a cabalgata a banda de música de Ferrol, tamén se puxeron animacións na charanga fanfarria e espectáculos con Barafunda, repartíronse casi 2,5 toneladas de caramelos durante a cabalgata, se puxeron degustacións de churros e chocolates en Ribeira e nas distintas parroquias, se contrataron servicios sanitarios para garantir a seguridade. Na Romería de San Alberto tamén se pagou música e gastronomía e distintas actividades. Nas festas de Mandourrío e Festipops tamén se pagaron as técnicas para poder levar a cabo. Se fixo o Festival Tolemia Sailas, no que a Asociación de Saúde Mental A Creva recaudou máis de 1.200 euros. Durante o Día do Pai no Liceo Marítimo hubo actividades e concertos para os maiores. Durante as festas da Patroa hubo Orquesta Mondragón, como comentei antes, e a Orquesta Trébol. Hubo pirotecnia e produción técnica de gran envergadura durante as festas de verán, nas que actuaron La Fuga e Efecto Mariposa, por exemplo, nunha sola noite. Hubo o Festival Urban Fest, que se ampliou a 2 días. Contratáronse todo tipo de medidas de seguridade necesaria, como serían planes de seguridade, ambulancias, servicios higiénicos, vallas, instalacións de cometidas, planes de enxeñería para todo o correcto desenvolvemento da festa, así como tamén se contrataron cadeiras e servicios técnicos de produción para a celebración da Misa do Carmen, planes de prevención e seguridade para a procesión marítima, actuacións de música tradicional con taúmes, rueiros, salgueiriños, xiada, fíxose un circuito sensorial da man da Asociación Ágape. Bueno, en definitiva, levouse a cabo unha programación en todas as parroquias e no centro na que non se distinguiu a ninguén. Facer isto tiña un custo que, en base ao presuposto do ano anterior, non era viable. Ca dilatación da aprobación do presuposto tiñamos que tomar unha decisión, non era ou acometer o gasto e facerlle frente, ou non acometer este tipo de festexos por parte dos nosos veciños. Simplemente aclarar que o pago se fai en base ao remanente, porque, bueno, algún veciño igual pudo ler unha cousa que estaba un tanto errada, non se vai a solicitar ningún préstamo para facer frente a estos pagos, xa que existe caixa todavía para poder facer frente. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, quen dá do Partido Barbanza Independente? Señora Pouso. Sí, engadir que no relatorio de facturas que dice que das que nomeei ao principio da miña intervención, quedoume un aquí por destacar, que é unha cuantía tamén considerable, que son 16.698 euros, que nos supuso o custe da instalación dos baños públicos durante esas festas da Dorna. O que está claro é que tamén deducimos do informe de intervención, e así o vimos, que parte destes gastos o que se refiren a investimentos tanto executados en exercicios anteriores como, digamos que máis recentemente, no referido a inversións, aparecen recolleitos xa nese plan de inversións que se aprobou co orzamento do 2024, o sea que éramos sabedores de que tiñamos esas obrigas. En canto a outros gastos que aquí se relatan, os que estaba facendo referencia o compañeiro do Partido Socialista, sí que tamén están recollidas cuantías no orzamento do 2024. Aínda así, logo no punto seguinte, nese suplemento
de crédito que se fai con cargo ao remanente de tesorería, pois si entraremos máis polo miúdo que é o que, digamos, fallou nesa previsión do cálculo que tiñamos nós estimado inicialmente para a realización de todas esas actividades de festexos en todo o municipio de Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Grazas. Quen da do Partido Popular? Gracias, señor alcalde. Moi boas noites de novo a todos e a todas. Pois ben, señor Suárez Puerta, esa era a partida coa que vivíamos o resto dos humanos e non nos pasábamos 112.000 euros por enriba do que tiñamos. É que ben, é que me parece, de verdade, enumerou vostede aquí unha serie de cousas que xa se facía xa San Alberto, xa se facían os remedios, xa se iba a Arte, xa se iba a Corrubedo, xa se iba... O sea, todo o que vostede enumerou xa se facía. O que hai é que facelo con responsabilidade, non con unha nefasta xestión, porque temos hoxe aquí o terceiro e máis sangrante expediente de recoñecemento de crédito, e pódese comprobar, ademais, polo informe do interventor, que se fala de que na súa totalidade gastos realizados en cobertura orzamentaria, gastos que non se puideron aprobar por non existir crédito suficiente, omisión de requisitos e trámites fundamentais, supoño que a Orquesta Mondragón ten moi boa imaxe do Concello de Ribeira, e mire, será por quen lle deixou esa boa imaxe de Concello pagador durante moitos anos, de Concello pagador durante moitos anos. Inexistencia, pero claro, supoño que veu aquí sin contrato, inexistencia de crédito no momento de realizar o gasto, en fin, están esperando a cobrar, efectivamente, todas esas empresas. Eu xa sei que vostede xa lle avisou, moi ben feito, dende logo, eu tamén encántame iso de que a min tamén me gustaría traer a Rosalía, e non podo traer a Rosalía, se non teño cartos para traer a Rosalía. Entonces, está moi ben, a mí non me parece dende logo serio o que vostede acaba de explicar, señor Puerta, porque ademais no pleno anterior vostede sacaba peito nos orzamentos, decía textualmente, está calculado, de aí o aumento que na miña partida na miña partida non vai a decir que existen 100.000 euros máis, non, o que hai é xusto o que está en reparos. Pois mire, ou vostede non soubo nin o que gastou, ou a concelleira de Facenda tampouco sumou ben cando lle aumentou a partida, porque ali falábamos de 86.000 euros para os seus gastos off the record, e agora resulta que temos 112.362, e esperemos que quede aí. Habilitamos un suplemento de crédito, como se falaba tamén, para seguir pagando do que vostede xa di que non se acorda nin do que contrata. Despois decimos que non hai cartos, pero sí, como digo, esos 112.000 euros nos pasamos por enriba de unha xestión que vamos. Parece aquí que se fala dunha xestión impecable. O concerto do Dr. Migraña do 23 de 12 do ano 2023 apróbase hoxe. Cobrará o Dr. Migraña con sorte pois un ano despois de ter actuado. Pero, bueno, me imagino que como xa estaba avisado non vai a ter ningún problema. Parte das orquestas das festas de Ribeira, que son unhas festas que xa entran nunha programación habitual, sen consignar festas da patrona, non hai un peso, pero poño a Orquesta Mondragón, 22.900 euros máis 11.000 da Trébol, Corrubedo, Castiñeiras, Palmeira, Oleiros, todo sin consignar. Pero si xa sabemos cales son as festas das parroquias que temos que pagar, si xa sabemos o que se lle dá a todas as parroquias. Por certo, hai en algunhas parroquias que sí que vostede fixo algunha actuación a maiores, pero eu que eu saiba, por exemplo, parroquias como a de Oleiros, recortouse as festas do verán para darlle as festas de Fátima. Entón, hai que ver tamén como se reparten os gastos. O xerador das festas da Meixida, señor Suárez Puerta, tamén podía ter posto vostede, se o fixera a tempo, unha acometida e non intentar vendernos a moto, como nos vendeu aquel día ali na festa, de que había cambiado a normativa. Podría nomear aquí tamén esos 172.000 euros que se traen para reparar. Claro que hai cousas como o bypass do paseo, que me parece que son cousas que hai que facer e que son inaplazables, dende logo, pero eu lle remito á xestión. Nunca se veu tal cantidade nun recoñecemento extrajudicial para unha partida concreta como neste caso. Eu, a verdade, eu lle recordo que lle dixen no pleno de orzamentos, non se olvide de que hai familias e que hai empresas que están pendientes de cobrar. Hai moitos autónomos, como di o señor Mariño, que suben e baixan a persiana todos os días. Ese suplemento de crédito que efectivamente, gracias a Dios, que hai remanente para poder pagalo, fala pois desas facturas tamén de 77.000 euros que fan mención a Portos de Galicia. Me imagino que tamén serán facturas dedicadas a festexos. Xa llas pediremos ao interventor para poder botarlle un ollo. E, dende logo,
lle digo unha cousa, eu creo que hai que ter un pouquiño máis de cabeza a hora de xestionar os cartos dos veciños, señores do goberno, porque mire, me decía vostede aquí antes que isto fai por compromiso ca cidadanía. Eu por compromiso ca cidadanía, señor Suárez Puerta, podo facer un bypass no paseo, podo facer cousas inaplazables, pero non me gasto 112.000 euros por riba do que teño, sinceramente, porque me parece pasarse, me parece de moi pouca seriedade e me parece de un desgoberno absoluto. Creo que hai que ter moitísima máis cabeza, non é de recibo que se faga 10 días despois de que entre en vigor o orzamento, un suplemento de crédito por non ter feito ben as contas ou por non saber ni siquiera o que se tiña vostede gastado. É verdade, nós non vamos a impedir que todas esas empresas e que eses autónomos cobren. Dios me libre de facer o que fixeron outros mentras estuveron na oposición. Nós, desde logo, queremos que a xente cobre polo traballo que ten feito. Eso vaya por diante. Eu tamén quero facer mención que se falaba aquí de unha factura que foi presentada despois de que entraran vostedes no goberno. Está ben, ao mellor é que no goberno nós non íbamos a pagar esa factura porque eu tampouco pago facturas de cousas que non encargo. Polo tanto, tamén hai que ter, a hora de facer os traballos, hai xefes de servicio, hai funcionarios e hai concelleiros que son os que encargan os traballos, os autorizan e, por suposto, despois os conforman. Polo tanto, fago mención aí a unha factura da que se falou ao inicio. Polo tanto, eu lle digo que nós non vamos a ser un impedimento, que hai que facer as cousas con cabeza, que non se pode gastar o que non se ten, porque eu ao mellor teño cartos para invitar aos meus 9 compañeiros, pero digo, vou a invitar a toda a corporación, que quedo moitísimo mellor. Por quedar mellor, vale, eu xa sei que queda vostede moi ben que a cidadanía se fai 2 días de conciertos de DJs na Plaza de España, pero se non ten cartos para facer 2 días, ten vostede, señor Suárez Puerta, que facer un día. Eso é o que faría unha persona cun pouquiño de cabeza a hora de xestionar os cartos que non son seus, porque eu lles digo unha cousa, hai que traballar con máis cabeza porque isto non é barra libre. Isto non é unha barra libre para todos. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Pois pasamos á votación do punto número 2, que é a aprobación do recoñecemento 3-2024. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado, por tanto, por 11 votos a favor e 10 abstencións. Pasamos a votar o punto terceiro, que é a aprobación inicial do suplemento 1-2024. Votos a favor? 11 abstencións. 10. Queda, por tanto, aprobado tamén este punto. Pasamos a continuación tamén ao punto 3 e 4, que vamos a debater de maneira conxunta. Dicirlles que a modificación, o primeiro punto é a modificación do contrato de concesión administrativa do servizo de abastecemento de auga potable e do saneamento. Como poden ver na documentación que se achega, basicamente consiste na inclusión duns bombeos que se foron facendo ao longo do tempo e que non estaban recollidos neste contrato, tamén a da eliminación de puntos que agora xa non están en uso e, por tanto, adecuar a realidade do contrato a realidade que temos hoxe en día no propio sistema, non? En segundo lugar, o punto quinto é o reequilibrio do contrato de Viacua. En primeiro lugar, temos unha revisión extraordinaria derivada, por un lado, da modificación deste contrato que vamos a facer agora mesmo no pleno, e tamén unha segunda cuestión que é a compra da auga do Ulla. Como vostedes saben, Ribeira abastécese basicamente do río Xieira e do río Ulla, ademais de regatos de propio Palmeira, non? Eses non teñen coste para o Concello e a compra da auga do Ulla sí que ten un coste maior que a do río Xieira. Por dilatacións da Xunta a hora de concedernos un maior volume de auga do río Xieira, estamos tendo que pagar moito máis do que deberíamos deste contrato, non? E despois, a parte desas revisións extraordinarias, pois hai unha revisión ordinaria aplicable a esta fórmula polinómica que está no contrato que corresponde aos anos 21 a 2024. Para que se fagan unha idea, tamén todas as persoas que nos están escoitando, estas revisións supoñen un saldo a favor de Viacua de 473.000 euros. Pero pasolle xa a palabra á concelleira de Facenda para que explique pormenorizadamente estes dous puntos. Señora Pouso, ten a palabra.
Señor alcalde, ten que disculparme porque antes de empezar con este punto colleume digamos que co pé cambiado ou despistada, non me enterei de que estábamos debatindo os dous puntos conxuntamente anteriores do suplemento de crédito. Entonces sí que quixera aclarar e puntualizar un tema, é dicir que ese suplemento que se financia co remanente de tesorería de 103.805 euros e que vai para a organización, principalmente destinado ás organizacións relacionadas cos festexos. Eu quero contestar tamén á señora portavoz do Partido Popular, a señora San Pedro, que non se podía ter en conta no momento de que se elaboraron os orzamentos as cuantías que nos facturaron de Portos de Galicia que entraron no Concello o 6 de novembro. Entonces, señora San Pedro, tendo en conta que vostede está na Xunta e na área de cargo de confianza político e no... solamente unha puntualización porque se me quedou antes pendiente. Nesa área da Consellería do Mar, que Portos de Galicia depende do mar, eu si lle vou a facilitar as liquidacións porque ningún ano anterior nos chegaron liquidacións por ocupar o espacio portuario para as festas de Ribeira por 53.000 euros como temos aquí en estas facturas que chegaron no mes de novembro e que non podíamos ter constancia delas cando elaboramos ese borrador de orzamentos. Entrando no punto que nos ocupa, referido a esa modificación do contrato de xestión mediante a concesión administrativa dos servicios públicos de abastecemento de auga potable e saneamento do Concello de Ribeira, así como o reequilibrio económico do contrato de Biecua, se explicaba inicialmente o alcalde como este contrato, dende que naceu alá polo ano 2010, foi sufrindo variacións e é neste momento que temos que actualizar, facer o recoñecemento e a actualización desas instalacións que sufriron modificacións ben porque pasaran a depender do contrato que se formalizou para a xestión das depuradoras ou ben porque se fixeron actuacións nesas instalacións que afectaron o coste que estaba supoñendo, o custe económico que estaba supoñendo nese componente, nesa variable do contrato. Aprobábamos no pleno de maio do ano 2024 iniciar o procedimento de modificación dese contrato e dar audiencia ao contratista. Aí xa se recollían e se facía o informe de todas as instalacións que iban a sufrir modificacións. Falaban do bombeo de Carolinas que se eliminaba e que pasaba a ser xestionado co novo contrato da Edar de Ribeira. Falaba dese novo bombeo, deses novos bombeos en Oleiros. Recóllese tamén ese bombeo do hospital, o bombeo en a aldea de Frións, o bombeo de Xarás Industrial Pedra Pateira, o bombeo de Cerqueiras que foi, digamos que sacado deste contrato e pasou a ser xestionado coa da estación depuradora de aguas residuais. Ese bombeo do Touro que tamén houbo que cambiar o tipo de bombas e, polo tanto, hai unha variación en ese componente económico. O bombeo de Castiñeiras que pasou a depender da EDAR. O bombeo de Bixán, que digamos que depende do contrato de Biacua. Eliminouse o bombeo de Listres, así como tamén o dos Areeiros. Mantense no contrato a enerxía eléctrica dese bombeo de Artes que está relacionado coa Edar de Corrubedo. En fin, unha serie de bombeos e logo xa as cuantías máis importantes, digamos, a nivel económico desta modificación ven derivado tamén da Edar de Pretal con esa eliminación e a Edar do Touro. Ben, a valoración económica tendo en conta que estas modificacións foron facéndose en distintas fechas e algunhas xa fai uns cuantos anos, faixe unha valoración inicial destas modificacións que resulta inicialmente unha cuantía a favor do Concello. Pero fáltanos a segunda parte deste contrato, que é o reequilibrio económico dese contrato que temos formalizado para a prestación do servicio de auga e saneamento formalizado con Biacua. Sabemos que a empresa
ten reclamada esa revisión de precios para os anos de 2021 a 2024. Sabíamos que tiñamos pendientes as regularizacións das que falábamos anteriormente. E ben, atopámonos nesta revisión de precios que temos dúas partes. Temos a revisión extraordinaria que ven derivada desa variación nas instalacións dos bombeos e, por outra parte, temos esa revisión extraordinaria que depende do componente do precio da auga do Ulla. Sabemos que dende o segundo semestre do ano 2020, este Concello veuse obrigado a recurrir á maior compra de cantidade de auga da auga do Ulla. Esa auga sale máis cara para o Concello que o custe que tiña a obtención da auga dos manantiais que están metidos no suministro para abastecer Ribeira e do río Sieira. Sabemos que ese caudal do río Sieira, a Xunta de Galicia, a través do organismo competente na materia Augas de Galicia, digamos que disminueu a posibilidade de que Ribeira fixese o aproveitamento desa auga e así eles están suministrando e vendendo a Ribeira auga do Ulla, o cual supón un maior coste económico para o Concello. Vemos como se vai recollendo en todo este cálculo de custes, como o custe inicialmente a favor do Concello do que partíamos por esa modificación de esas infraestructuras relacionadas co servicio ascendía a 433.657 euros. Estamos falando de que partimos das valoracións do ano 2020 e que será a partir de aí cando empezamos a calcular os atrasos que corresponde por esas revisións de precios ás que ten dereito a concesionaria, porque así se recolleu nos pliegos de prescripcións que serviron de base para adxudicar ese contrato e vamos, digamos que, facendo os cálculos deses incrementos de custe por aumentos dos índices de precios ao consumo durante os anos 21, 22, 23 e chegando o ano 24. Temos, en conclusión, que ao final, despois de descontados eses saldos que salían favorables ao Concello desas modificacións das instalacións, temos un saldo a liquidar a Viacua en concepto de atrasos que ascende a 473.064,74 euros. Facer referencia tamén a que a concesionaria, no momento que se lle notificara que íbamos a iniciar o expediente de modificación, recurreu para que se lle incorporasen novos bombeos que se prevía entrar en funcionamento. Temos no expediente o informe da enxeñeira municipal que di que eses bombeos iránse incorporando a medida de que vayan entrando en funcionamento, porque de momento todavía non se lles pode, digamos que, entregar a instalación mentras non estén operativos. E, polo tanto, isto si ten cobertura orzamentaria a través das consignacións económicas que se dotaron no orzamento de gastos do ano 2024, e si a través de esas partidas que se contemplaron tanto no funcional de que recolle os gastos do servicio da auga como aqueles que recolle os gastos de servicio de saneamento, teñen a cobertura presupuestaria suficiente para darlle, digamos que, aprobación a esta revisión de precios a que ten dereito por lei a concesionaria. Por de agora, máis nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso. Quenda do Partido Socialista, señor Suárez Cuarta. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, e despois da exposición que acaba de facer a miña compañeira respecto aos puntos a tratar, o Partido Socialista vai a dicir que está de acordo e que vai a votar a favor de todo o exposto, así como, bueno, tamén me gustaría facer unha mención especial tamén a captación que igual temos que reducir derivada das políticas do Partido Popular respecto a Altri, pois calqueira fuga que se poda
helicóptero ou algunha cousa que poda suceder se se chega a levar a cabo este megaproxecto que defende o Partido Popular, podería chegar a afectar ao suministro de auga dentro de Ribeira e podíamos chegar a ter cortes no suministro, o cal nos parece que é algo a ter en conta, así como entendemos lógico normal as altas e as baixas que hai que facer dentro do que se está propoñendo aquí. Simplemente señalar que o que me falaba antes a señora San Pedro de respecto ao concepto do doutor Migraña non é por unha falta en ese momento de orzamento. O que pasa é que non meteron a factura en tempo e forma. Se unha factura non se mete en tempo e forma, hai que levantar un reparo posteriormente porque non se pudo facer unha folla de encargo. Ese é o motivo polo que esa factura está atrasada. Respecto á súa petición de contratar a Rosalía, teren en conta, falarán co alcalde, se a concelleira de Facenda o estima oportuno temos capacidade, intentarémoslo, nada máis. Grazas, señor Suárez, que anda do Partido Barbanza Independente. Molestalles a vostedes que lle fagan referencias a intervencións anteriores e, bueno, creo que teñen vostedes a cara de cristal. Decir que, en canto ao tema de todas as revisións de precios que levamos acumuladas deste contrato, ao final queda o precio medio da retribución da auga metro cúbico, o precio total a retribuir sale unha media de 0,35 euros metro cúbico bloque e para no primeiro, bueno, no volumen que está estipulado no contrato e para o segundo bloque salirá un precio de 0,2374 euros metro cúbico. Impórtanos as revisións de precios porque ao final supón un maior coste nos contratos e impórtanos na medida de que os servicios se pagan a través de tasas municipais e isto vai nos obligar a facer en búsqueda do reequilibrio das contas de ingresos e gastos a facer ese cálculo e ese estudio para evaluar a situación de nivelar, equilibrar tanto o que se recauda dos contribuintes polo servicio que se lle presta como o que o Concello ten que retribuir a concesionarias do servicio. Mais nada, moitas gracias. A Pouso, que anda do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla. Gracias, alcalde. Ben, a modificación que hoxe debatemos no contrato de xestión dos servicios de abastecemento de agua potable e saneamento é unha medida imprescindible para garantir que a realidade técnica das infraestructuras do noso Concello se asuste de maneira adecuada ao marco contractual vixente. As instalacións de bombeo, canalización e saneamento que se incorporan ou modifican, tal e como reflicte o informe da enxeñera municipal, son elementos fundamentais para asegurar un servicio eficiente e adaptado ás necesidades actuais de Ribeira. Non podemos permitir que haxa discrepancias entre o contrato que regula este servicio e as infraestructuras realmente existentes, porque iso podería derivar en deficiencias na súa xestión, unha peor calidade no servizo ou mesmo problemas económicos derivados dunha planificación incompleta. Por outra parte, é importante suliñar que esta modificación contractual tamén permite establecer unha mellor previsión de custos e responsabilidades, ofrecendo maior transparencia e seguridade tanto para o concesionario como para o Concello e, en última instancia, para a ciudadanía que recibe o servizo. En definitiva, esta modificación non é só necesaria, senón que é tamén unha oportunidade para optimizar a xestión dun servicio público esencial, garantindo que seguimos avanzando na prestación dunha auga de calidade e un saneamento adecuado para todos os veciños e veciñas de Ribeira. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego apoiará esta proposta, porque é un paso na dirección correcta para mellorar a eficiencia e o rigor na administración dos nosos recursos hídricos. Moitas gracias. Señora Rivadulla, que anda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias, señora Pouso. Hai que estar máis atenta. Se di que se debaten dous puntos en un, non pode vostede despois utilizar a quenda que non lle corresponde para falar do que non estaba vostede atenta. Por lo tanto, eso é o que a mí me molesta. Pero ben,
vamos á cuestión da modificación do contrato e do reequilibrio económico-financiero do mesmo. E nos advertíamos o 27 de maio, cando se trouxo aquí a aprobación inicial da modificación do contrato, que eran vostedes moi optimistas con esa modificación que tiñamos en riba da mesa e que mostraba un saldo positivo a favor do Concello. Dende logo, a apoiamos porque falábamos de que ese saldo pois era positivo e tamén porque, como decía a señora Rivadulla, hai que facer unha adecuación á realidade da disposición e do uso das instalacións. Éramos conscientes de que había moitas instalacións que eran novas e algunhas que estaban en desuso, pois froito, ademais, desa posta en funcionamento das dúas EDAR. Pero como en todo contrato, en todo proceso inflacionario, pois os precios tamén se disparan. E fíxense, eso non só lle pasa aos gobernos do Partido Popular, que teñen pois incrementos en contratos ou en obras. Isto pásalle a todo mundo que goberna e que está no día a día da xestión, neste caso municipal. Xa lles decíamos, pois fai 6 meses que ollo coas solicitudes de revisión de precios e, consecuentemente, con ese reequilibrio económico-financiero como que agora vemos. Dende logo, é reseñable, como podemos ver, os números que saen do ano 2023, ese ano onde hubo pois esa alza de precios desmesurada, ese aumento dos costes enerxéticos e que se disparou absolutamente todo nos contratos, e aí se pode ver pois ese coeficiente de actualización dun 9,2, mentres no ano anterior falábamos dun 2,3, pero así é a realidade económica dos mercados, e agora vemos pois como haberá que abonar esos 400 e pico mil euros dos que falaba a señora Pouso, que creo que agora mesmo vai haber que abonar pois solo, xa lle chega ben, 289.600 euros en concepto de atrasos e adecuar esos atrasos do 2024, que é o restante ata os 400 e pico mil, a medida que se facture este ano. Como ben saben, este contrato factura a trimestre vencido e, polo tanto, o 2024 estarase pagando a mediados do 2025. É verdade que se viña pagando a tarifa media por metro cúbico a 0,52 e agora vamos a pasar a pagala a 0,60. Polo tanto, é verdade que é unha subida notable que vai a requerir de moitísima responsabilidade, dende logo por parte do Goberno municipal, e o que non vai a requerir pois é de máis improvisación, como a que nos teñen acostumados. Falaban tamén do tema estaba moi preocupado o señor Suárez Puerta polo tema de Altri. Se se preocupara así pola lei de contratos, seguramente iría mellor ao seu departamento e a economía do mesmo. Pero mire, o tema da auga do Ulla, non sei, ao mellor tamén hai que facer un estudio para saber canto nos costa bombear a auga do río Sieira e potabilizala, porque a auga do Ulla xa nos ven potabilizada. Polo tanto, haberá que valorar e poñer encima da mesa diferentes, cando non la autoricen, señora Pouso. Se é que non la autorizan, haberá que saber se nos vai a beneficiar ir a esa auga do río Xieira ou non, ou se nos pode beneficiar, pois non sei, mancomunar o tema da auga, ou haberá que estudar pois diferentes tipos de xestión que se poda levar dende un goberno municipal. Pero, dende logo, a capacidade de captación da auga, que ademais estaba moi preocupado o señor Suárez Puerta, vaise a duplicar o caudal con esa obra que está realizando a Xunta de Galicia na etapa para o marxe dereito da Ría de Arousa. Así que pode estar tranquilo que vamos a ter auga, xa sea do río Sieira ou sea do Ulla, vamos a ter auga os ribeirenses, se Dios quere. Nada máis e moita. Grazas, señora San Pedro. Ben, pois eu comezo por isto último que nos dicía vostede. Efectivamente, a Xunta de Galicia está ampliando a estación de tratamento de auga potable de Padrón, pero tamén é moi certo que lle dicía o segundo tenente alcalde, se Altri finalmente vai adiante, pois a poboación de Ribeira terá que saber que non só está en risco a calidade da auga do río Ulla e, por tanto, da Ría de Arousa, da súa produción marisqueira e pesqueira, senón tamén do consumo humano de toda a marxe norte da Ría de Arousa, é dicir, todos os concellos da comarca da Barbanza, parte do Salnés, e tamén, que é moi importante, da industria conserveira que temos en toda a comarca, porque hai que lembrar que as industrias conserveiras, tanto de Ribeira, da Pobra, como de Boiro, onde se produce o 60% de toda a conserva do Estado español, tamén consume desa auga. E, por tanto, veremos que calidade de auga deixa esa mega industria, esa celulosa, que vai verter no río Ulla a cantidade equivalente do consumo de toda a provincia de Lugo.
Por tanto, temos que ter ollo con esas cuestións. E tamén dicía que temos que mirar se é compatible ou se é asequible ter máis auga do río Xieira. Dende logo, o que nos está facendo a Xunta é obrigar a que compremos auga do Ulla moito máis cara que a que podíamos captar do río Xieira. O gallá, a Xunta, en vez de poñer pedras no camiño, axudase máis as economías dos concellos, o gallá. Pero xa sabemos en que estrategia está agora mesmo a Xunta, non? Alzar os impostos aos municipios, como por exemplo, neste caso, vía auga, pero tamén cando falamos dos canos como o de Sogama, onde a Xunta lle aplica unha subida a todos os concellos que estamos inseridos nese contrato. Por tanto, vemos que, a pesar de que nos, dentro do Concello de Ribeira, estamos intentando, por todas as maneiras, conter os impostos á poboación, vemos como a Xunta, en vez de contribuir ás economías dos concellos e, por tanto, da poboación, estamos sufrindo como se están incrementando todo tipo de impostos e de canos. Aclarados estes asuntos, pasamos xa a votación dos puntos 4 e 5. O cuarto é a modificación do contrato da xestión da auga potable e do saneamento. Votos a favor? Moitas grazas, aprobado por unanimidade. Pasamos á votación do punto 5, que é o reequilibrio económico do contrato de Viacua. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos ao punto 6, que é tamén unha revisión do prezo do contrato do Servizo de Iluminación Integral Pública do Concello de Ribeira. Como saben, este é un servizo que está en mans de Ferrovial dende o ano 2015, o ano que ven rematará o contrato que teñen no Concello de Ribeira e actualmente pois esa revisión dos prezos de 2023 e 2024 pois deixanos unha diferencia a favor da empresa duns 195.000 euros. A partir do ano que ven, dentro do Concello, pois teremos que mirar como se vai xestionar este servizo de mantemento do alumeado público exterior, sabendo tamén que hai moitas necesidades actualmente que ao longo dos últimos anos non se estiveron pois tendo en conta, como eses reforzos de iluminación en moitas rúas que vostedes tamén coñecen porque son cuestións que veñen dende hai moitos anos e que realmente hai zonas do Concello que están prácticamente en penumbra. En todo caso, para explicar con detalle este punto, volvo a ceder a palabra á concelleira de Economía e de Facenda, señora Pouso. Ben, tratamos neste punto a revisión de precios para os anos 2023 e 2024 do contrato que temos suscrito con Ferrovial para, digamos que o mantenimento e funcionamento do alumeado público. Ben, esa revisión de precios está contemplada nese contrato que se asinou no seu día. Ten unha serie de componentes a realizar a valoración para aplicar esa revisión. Ten, por unha parte, a prestación correspondiente á xestión enerxética. Na segundo apartado, ten o apartado referido ao mantemento de todas as instalacións. Logo ten o da garantía total de manter en boas condicións esas instalacións. E logo ten a prestación da cuarta, que se refire a esa obra que se acometeu no seu día de cambio de todas as luminarias a LED para conseguir eses aforros enerxéticos. Ben, en resumen general, a xestión o que é a primeira parte deste contrato, pois sí que vemos como a cuantía minora, pero, en cambio, vemos como as seguintes partes sí que supoñen un incremento nesas revisións de precios. Así vemos como, digamos, que o mantenimento pasa de 86.752 a máis de 89.000 euros, a prestación desa garantía pasa de 36.000 a 37.000 e a prestación da amortización desa inversión mantense no seu estado. En resumen, a revisión de precios que lle corresponde a Ferrovial durante o ano 2023 ascende a 195.445 euros
e para o exercicio 2024 que sale unha cuantía inferior van ter que regularizar xa con cargo ás facturacións que se estuveron emitindo e que terán que regularizar antes de que se efectúe o pago correspondente. En resumen, é a cuantía que vamos ter que afrontar dende o Concello de pago prácticamente, digamos, que inmediato de 195.445 euros con 56 céntimos. Decir que a cuantía económica está recolleita pois nas previsións do orzamento do ano 2024 e que se regularizará ou se abonará estes atrasos á empresa no menor período de tempo que sea posible. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Quen do Partido Socialista, señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Simplemente sinalar que, como se acaba de decir, o ano que ven finaliza este contrato e teremos que discutir a forma máis axeitada para leválo a cabo, de acordo á lei de contratos do sector público, como non podría ser de outra maneira. Nada máis, moitas gracias. Quen do Partido Barbanza Independente, Bloque Nacionalista Galego, PP. Señora San Pedro, ten a palabra. Gracias. Ben, estamos falando de que no ano 2015 Ribeira convertíase no terceiro concello galego en ter un contrato de alumeado, pois de alumeado público deste estilo, que é mixto, tiña no, creo que outros, como digo, outros dous concellos, e nos convertíamos tamén en pioneiros en cambiar pois todas as bombillas a LED co conseguinte aforro enerxético que iso conlevaba, que era preto dun 70%. Atopámonos agora, pois 10 anos, casi máis, pasados xa 10 anos, con esta revisión de precios para o ano 2023 e 2024, en concordancia, como non, co que recollen pois esos pregos administrativos aprobados naquel entón. Vendo que este ano a revisión vai a baixa, pois dende logo que se agradece esa baixada e que se ve repercutida pois polo precio da enerxía, non? Tal como reflexan os informes, e vendo pois tamén o que pasaba o ano pasado, que é onde se ve pois ese incremento do precio e que por iso pois o abono dos atrasos vai a preto de máis de 200.000 euros que, como dicía a señora Pouso, pois xa iban previstos no orzamento que entrou en vigor fai apenas 10 días. Pois ben, incido un pouco no de antes, vai a ser verdade, non, que esos resultados da bomba inflacionaria no seu momento pois non só lle subían ao goberno do Partido Popular, senón tamén que lle suben a vostedes e, polo tanto, nós o que lle pedimos é que apreten o cinturón porque estamos en un momento de suba, como podemos ver, de todos os contratos dos servicios básicos e, polo tanto, o que hai que facer é facerlle fronte a todos esos gastos con cabeza e, dende logo, non incrementando máis o gasto corrente. Eu creo que o funcionamento da empresa concesionaria sempre foi bastante correcto, creo que teñen un servicio bastante rápido, o que eu creo é que hai que pasar as incidencias dende aquí máis axilmente, porque o que sí é certo que últimamente nos comentan dende os veciños que hai fallos en certas zonas que se repiten e que non se arranxan. Estáse vendo, por exemplo, nas zonas de algúns paseos marítimos, como levan, creo que un era o de Aguiño, como levan, pois, un tempo bastante continuo, ou non sei se ahora están arranxadas, pero fai unha semana ou por aí estaban as luces apagadas. Polo tanto, sí que lle pedimos un pouco máis de fixación hacia un tema que afecta pois a vida diaria das persoas e simplemente decir, señor alcalde, que o canon de Sogama que vostede fala vai no asumir no 60% a Xunta de Galicia e se Sogama aumenta eso é porque o goberno central lle puso un imposto a Sogama e non se olvide de que o señor Pedro Sánchez dende o ano 2019 subeu os impostos 81 veces e polo tanto non me veña a dar a mil leccións porque eso fai co beneplácito do Bloque Nacionalista Galego. Así que vamos a ser sensatos, que a vostede gustalle facer política, pero aquí política podémola facer todos, porque 81 veces nos últimos anos subir impostos, en fin, me parece un número bastante a alza. Así que creo que non están tampouco para dar ningún tipo de lección. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Evidentemente, se nun salón de plenos non se fai política, mal vamos. Pero, en todo caso, incidir que porque alguén suba os impostos, pois que vostedes teñen que subilos tamén, pois,
Desculpa de mal pagador, non? En todo caso, vamos votar esta revisión de prezos do contrato de iluminación pública. Votos a favor da proposta número 6 desta orde do día. Aprobada por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos xa ao punto 7º, que tamén será debatido conxuntamente co 8º e co 9º, porque é a liquidación do contrato de concesión do aparcadoiro do Centenario. Para facerlles unha breve síntese do que hoxe estamos aprobando aquí, ao longo dos últimos anos, onde no Concello de Ribeira estiveronse facendo trámites para poder municipalizar de maneira efectiva este aparcadoiro. Quero incidir en que no ano 2004 o goberno do Partido Popular naquel entón daba unha concesión a unha empresa por período de 50 anos para poder xestionar ese aparcadoiro público do Centenario. Iniciou a súa andaina no ano 2006, se mal non recordo. No ano 2008 xa empezaban algúns problemas e no ano 2010 xa prácticamente estaba en concurso de acreedores e, por tanto, tiñase que facerse cargo o Concello de Ribeira de moitísimas das cuestións do mantemento ordinario dese aparcadoiro público. No ano 2019 acordaba o Pleno da Corporación Municipal a resolver ese contrato de concesión. Un ano máis tarde daba as facultades ao alcalde de Ribeira para poder facer efectiva esa resolución do contrato, e ao longo de todos estes anos estiveronse facendo os trámites oportunos para resolver de maneira efectiva esa concesión. Ben, como lembrarán vostedes, no mes de marzo deste ano 2024, dentro do Concello de Ribeira fixemos un proxecto técnico para detectar cales eran as deficiencias dese aparcadoiro tras décadas de abandono, arroxaba un resultado de casi 900.000 euros en deficiencias que o Concello tería que asumir. Evidentemente, todo isto vai a detraérselle da indemnización final, e tamén a partir do día 1 de agosto deste ano pasaba xa a empresa que leva a prestación do contrato de conserxería, Cicle, a facer uso dese persoal, subrogando a todos os membros. Incidir tamén que dentro do Concello de Ribeira os informes técnicos avalan a decisión que hoxe traemos a pleno, que estima en 1,5 millóns de euros o resultado a favor da empresa, ademais dun xuros de demora de prácticamente 200.000 euros. Por tanto, estamos falando dun resultado que lle a favor da empresa de 1,7 millóns de euros. E, por tanto, desbotando todas as alegacións que Proinsa presentou ante o Concello de Ribeira, e gustaríame facer mención ao informe de intervención, onde di que o Concello segue mantendo a súa postura, amparada tamén por sentenzas do Tribunal Supremo, onde se di que a data da amortización ten que ser dende a data de recepción das instalacións por parte do Concello, e esta data non é outra que o 30 de marzo de 2021. Por tanto, creo que hoxe o que temos que defender é o interese xeral do Concello, coa firme decisión que tivo este goberno de municipalizar un aparcadoiro que estaba sendo infrautilizado, que era moi caro para o uso e desfrute da veciñanza, e que a día de hoxe está aberto xa por fin 24 horas, que ten unha das tarifas máis económicas non só de toda a comarca, que é o aparcadoiro máis barato de toda a Barbanza, senón un dos máis baratos de todo o país. E iso creo que é algo positivo non só para a xente de Ribeira ou os visitantes, senón tamén para ese comercio local que queremos impulsar, un comercio local que necesita tamén que os seus clientes e clientas teñan espazos céntricos onde poder estacionar. Por tanto, creo que a Corporación Municipal debería votar de maneira unánime a favor desta proposta, que conta con todos os informes técnicos a favor, e, por tanto, defender tamén as finanzas de todos os ribeirenses e das propias arcas municipais. Cedolle tamén a palabra neste punto á concelleira de Facenda para que explique polo miúdo estas cuestións. Ben, neste debate de distintos puntos conxuntos que todos afectan a mesma cuestión, que é a liquidación de ese contrato da instalación do parking do Centenario, xa ben se relataba aquí por parte do alcalde
Estipulábase neste informe como o custe das obras están valoradas en 4.175.674, dedúcese a amortización que se lle dá por feita a esa instalación por importe de 1.146.994, dedúcese tamén as cuotas tributarias que están pendentes de pago por parte da concesionaria ao Concello non ao Concello de Ribeira, sino á Deputación Provincial, pero por delegación do Concello, que ascenden a 370.330 euros. Deducimos tamén o importe desas obras que eran necesarias para resolver as deficiencias desa instalación e que era obriga da concesionaria de facelo e que non se executaron, que están valoradas en 892.080 euros. Dedúcense tamén esas cuantías de gastos que foron asumíndose dentro do Concello para acometer gastos de mantemento desa instalación que por parte da administradora concursal se estaba facendo deixadez. Esas cuantías ascenden a 152.203 euros e dedúcense posteriormente xa a fecha de 30 de abril do 2021, de que é cando se toma a decisión de rescatar esa instalación. A partir de aí dedúcenselle un importe a favor do Concello de 99.387 e sálenos un resultado de 1.514.677. Ben, teremos que abonar e avalar os informes técnicos que temos en riba da mesa e feitos polo personal deste ayuntamiento. Sabemos que a concesionaria, en este caso, a administradora concursal, están disconformes con esta valoración que fixeron os técnicos municipais. Dende aquí vamos a defender os intereses do Concello como non pode ser de outra maneira, pero sí informar que nese recurso que presentaron a esa, digamos que, valoración da liquidación que fixeron os nosos técnicos municipais, a concesionaria fai unha reclamación completamente distinta que ascende a 4.297.643 euros, incrementando a maiores polo importe que eles calculan derivados de intereses derivados da mesma cuantía por 1.890.000 euros. Eu quero facer fincapé nestas cuantías porque estamos falando de máis de 6 millóns de euros que están reclamando esta concesionaria. Unha obra que de non terse feito no seu día con ese contrato de concesión, seguramente non teríamos esa instalación feita. Unha obra que por dificultades e por problemas do mercado inmobiliario, dado que esta concesionaria non tiña solamente esta instalación, sino que estaba metido en moitos outros negocios inmobiliarios ao longo do territorio do Estado. E cando estallou a burbulla inmobiliaria, quebrou. E pillounos o Concello de Ribeira con esta instalación polo medio. Ben, despois de todas as vicisitudes dende o Concello e en distintas épocas e tamén dende a época que lle tocou gobernar ao Partido Popular, se estuvo intentando sobre todo que esa instalación estuvera operativa, estuvera en funcionamento para dar servicio tanto a veciños como a visitantes. E eu creo que eso, a pesar de que si houbo fallos, si houbo deficiencias, si houbo incidencias e fallos en funcionamento na instalación, si se conseguiu manter aberto e eu creo que iso é un servicio público importante que está aí. Iniciamos unha línea de aposta por recuperación, por recuperar esa municipalización do parking, por unha aposta de ofertar prazas para aparcamento a uns precios digamos que moi asequibles e o que decía o alcalde, os máis baratos de toda a zona. E eu creo que realmente isto debería darnos motivos e forza para seguir impulsando para que isto siga adiante e que o Concello poda ver como esa infraestructura se mellora con esas actuacións que xa están aprobadas e xa están en marcha, que no seu día tamén se aprobou esa modificación de créditos para acometer as melloras e instalar esas novas maquinarias
e que esa instalación funcione ben. Iso é o que se pretende. Financiamos, traemos nestes puntos a financiación dese crédito extraordinario para darlle cobertura a esa cuantía que se establece na valoración feita polos técnicos municipales e traise tamén a operación do préstamo que vai haber que formalizar para poderlle facer fronte a esta liquidación. Gustaríame contar ca sensibilidade de todos os grupos porque eu creo que é unha instalación que dá un bo servicio a Ribeira e que debemos apostar por seguir adiante con que isto funcione. Entonces, informar que esa operación de endeudamento está planificada que se faga a 10 anos, que está nas condicións aí marcadas que en caso de que, distintas entidades financieras que poidan concurrir, estableceselle un límite no tipo de xuro que poden aplicar a esa operación de préstamo e establecese tamén que en caso de que haxa empate entre as ofertas das entidades bancarias resolverase ese empate en favor de aquelas que, que exerzan ou acometan máis obra social dentro do término municipal de Ribeira. Creo que son criterios obxectivos, no caso de que se dera ese suposto empate para formalizar esa operación e eu espero que teñamos entidades que evidentemente presenten as ofertas para formalizar esa operación e que podamos dar cumprimento ao pago desta liquidación do rescate desta infraestructura e poder continuar funcionando. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Pouso. Polo Partido Socialista, señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o parking do Centenario penso que, como se acaba de decir, é un exemplo de, no meu entender, de como non se deben facer as cousas. No ano 2004, con moi bo coñecemento da lei, se dan 50 anos a unha empresa que 20 anos despois vai costar 6 millóns de euros a todos os veciños de Ribeira. Eso é o resumen máis rápido que se pode facer de toda esta situación. Custará máis ou menos, pero ano 2004, o Partido Popular de Ribeira fai unha concesión, ano 2024 se fai unha liquidación, costa 6 millóns de euros. Eso é indiscutible, son datos. Isto por qué? É pola voluntade de privatizar que ten o Partido Popular. É por un intento de no que aquí todo o que sea público hai que desmontalo, xa sea sanidade en Aguiño, xa sea calquer cousa, xa sea educación, xa sean as guarderías, xa sea todo. Aquí vamos a desmontar todo o que sea público para crear o privado e así ganar cartos nós. Eso é a forma de funcionar do Partido Popular. E eso ten estas consecuencias para toda a ciudadanía. Isto que foi un error, posiblemente, ahora temos que pagalo. Ahora hai que asumilo, hai que pagalo, hai que liquidalo e seguir mirando para diante cun servicio municipal que agora dá 24 horas de servicio, un servicio que ten as tarifas máis asequibles, as máis baratas da zona, como se estaba dicindo, é dicir, cun servicio eficiente, cun servicio que está pensando no ciudadano e non con un servicio que está pensando única e exclusivamente na cantidad económica que vai a gañar a final de mes ou a final de ano. Esa é a gran diferencia entre un tipo de xestión e a outra. E repítolle, ano 2004, 50 anos, ano 2024, 6 millóns de euros. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, polo Partido Barbanza Independente. Señora Pouso, ten a palabra. Señor Puerta, esa valoración que acaba vostede de facer habrá que discutila moi moito. Nos vamos a defender a valoración que nos fan os técnicos municipales desta rescate, esta liquidación que temos que pagar. E o que si non me cabe ningunha duda que se no ano 2004 este Concello non tiña capacidade económica para acometer esas obras de envergadura e unha das posibilidades que ofrece a lei ás administracións públicas é recurrir á fórmula dos contratos de concesión de obras e servicios e este foi un deles. Desafortunadamente terminou mal. Eu me pregunto se a quebra inmobiliaria non houbera sucedido como sucedeu neste país ou se esta, digamos que concesionaria, houbera tido
menos obra de construción en marcha se o resultado desta operación sería o mesmo. Posiblemente estas cuestións variarían moito a situación. Eu, dende logo, creo que o que temos que facer é proceder a rescatar e liquidar ese contrato de unha vez por todas e mirar cara adiante, buscarlle a solución máis favorable para darlle un servicio a veciños e visitantes. Mais nada, moitas gracias. Pouso, señora Rivadulla, que do Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Ben, dende o Goberno local de Ribeira seguimos dando pasos adiantes para cumplir co compromiso adquirido ante a veciñanza de Ribeira e poder resolver definitivamente a municipalización do aparcadoiro do Centenario. A vista dos feitos, a decisión de facer un aparcadoiro de xestión privada foi errada, como se demostrou ao longo do tempo. O aparcadoiro, que foi inaugurado en 2006, xa empezou a ter problemas a partir do 2008, no que despiden a 2 traballadores e pasa a funcionar de 24 horas a ter un horario moi reducido. No ano 2010 xa había problemas de filtracións de agua, falta de limpieza, novos recortes na prestación do servicio e mesmo cortes de luz por falta de pago, o que leva a manter pechado o aparcadoiro durante varios días. Co tempo seguiron registrándose problemas e unha cantidade considerable de cartos perdidos por parte do Concello de Ribeira a non poder a adxudicataria pagar o canon e outros impostos. Ahora vou facerlles un resumen das actuacións que se fixo deste goberno desde que chegamos. O 30 de outubro de 2023 se aprobou o regulamento de réxime interno e a ordenanza fiscal pasando a ser unha instalación de xestión pública, atendendo a demanda histórica de municipalizar o servicio con prezos baixos, sendo o aparcadoiro máis barato de toda a comarca e un dos máis baratos de todo o país. En xaneiro deste ano 2024 entraban en vigor as novas tarifas, sendo o precio por 2 horas de tan solo 1,5 euros. E se compras no comercio local hai descontos de 30 céntimos. Ademais, habilitáronse bonos de 24 horas por 60 euros e de 12 horas por 35 euros ao mes, bonos de luz a venres de 24 horas por 43 euros e bonos de sábados e domingos de 24 horas por 25 euros ao mes. Nos seguintes meses traballamos para detectar as deficiencias desas instalaciones e en abril o Pleno aprobaba o informe técnico sobre todas as deficiencias que hai na instalación e que viñan derivadas de anos de abandono. O importe das deficiencias acada os 900.000 euros. Ao mesmo tempo, estivemos traballando para dispoñer de medios humanos e materiais que aseguren o correcto funcionamento do aparcadoiro para prestar un adecuado servicio aos usuarios e usuarias e poder telo abertos as 24 horas do día. En xuño, adxudicáronse á empresa Cicle o servicio de conserxería e vigilancia por un importe de 337.000 euros en concepto de servicio para 2 anos. En setembro, adxudicamos un investimento de 163.000 euros para a renovación integral de toda a maquinaria, aplicando as últimas tecnoloxías, con controles de matrícula, pago telemático, sistema de lectura de códigos QR e unha mellora na xestión do propio aparcadoiro. En outubro, presentábamos a reforma exterior da Plaza do Centenario, unha actuación que a cada 1 millón de euros se permitirá rematar coas filtraciones de agua e humedades, ademais de implantar o novo modelo de cidade con maiores zonas verdes e espazos destinados ás persoas. E hoxe o que pretendemos é aprobar o importe que destinaremos a ese rescate que se cifra en 1,5 millóns de euros, unhos cartos que non teríamos que aboar se no seu día o Partido Popular tivese optado por unha xestión pública directa, no canto de regalarlo a unha empresa por un período de 50 anos. En todo caso, dende o Goberno local, seguiremos facendo melloras para facer dese aparcadoiro un espazo axeitado onde deixar o vehículo e ir ao traballo ou facer os recados. Estamos convencidos e convencidas de que con todos estes investimentos e melloras que se están a realizar será un espazo que prestará un servicio esencial tanto á veciñanza como ao propio comercio local, xa que terá un aparcadoiro asequible para a súa clientela. Gracias.
Gracias, señora Rivadulla. Tendo o Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Gracias. Ben, levamos yo dicindo moito tempo, levan tratando de tomarnos o pelo con este tema, non sei cantas veces preguntamos neste pleno por canto nos ia costar o parking, que si éramos os donos, que si estábamos en posesión da infraestructura, e volta a preguntar polo rescate, e vostedes que falan tanto de consenso, e comunicación, e de respeto institucional, non sei cantas veces na anterior legislatura se fixeron xuntas de voceiros para tratar este tema. Viñeron os abogados a explicar como estaba a situación. Ben, pois desde que están vostedes aquí, información cero, así que vostedes que piden que reflexionemos o resto, non sei como aínda non reflexionaron de nada, porque de temas tan importantes para os que ahora piden consenso e creen que ten que ser un tema de corporación e de unanimidade, vostedes non falan absolutamente con ninguén, pero con ninguén. E, polo tanto, me parece que as leccións esas das reflexións e do consenso que teñen que quedar para outro capítulo, porque hai moitas normas non escritas das que se falou tamén ao inicio do pleno anterior que se incumpliron totalmente nesta legislatura desde que vostedes están aquí. E, polo tanto, tiraron para diante de todas esas preguntas que lle fixemos unha e outra vez, sin aportar absolutamente nada, sin informar, como digo, absolutamente de nada. Eu, de verdade, despois de tantas preguntas, hoxe nos atopamos con que nos presentan aquí esa liquidación, con que o precio que nós lle marcamos en base aos informes técnicos, que de logo respetamos moitísimo, é de casi 2 millóns de euros 20 anos despois. Eu entendo que non foron vostedes capaces de chegar a un acordo, de negociar cos concursales, non siquiera sabemos se vostedes se chegaron a sentar e a verse cos propios administradores concursales. Porque a veces para sacar un tema como este adiante hai que dedicar tempo, hai que sentar ca xente, hai que tratar de chegar a entendementos. Eu vexo que neste tema entendemento ningún, porque aquí ademais se fala de que o aparcamento é baratísimo para os ribeirenses. Bueno, baratísimo depende como se miren, ao mellor se van a aparcar ali nun momento dado e pagan 20 céntimos, sí, pero se ora nos vai a costar casi 2 millóns de euros facernos cargo deste aparcamento tan barato para os ribeirenses, me parece que non vai a ser. É unha pena, de verdad, ver como outros concellos non tan lonxanos conseguiron mellores acordos con temas similares. Eso é porque seguramente se aplicaron para conseguir esos acordos mellores que o que conseguiu Ribeira. Eu, dende logo, o que temos claro é que, unha vez máis, puxeron en risco o concello, están no poñendo en risco todavía porque non sabemos se esta é a cantidade final, porque aquí xa se falou de outras moi superiores que se vai a ter que pagar, e, dende logo, o fixeron tamén poñendo en funcionamento esas ordenanzas fiscais nas infraestructuras cando non eran súas, licitando unhas obras cando todavía, e unhas inversións nas mesmas cando todavía a infraestructura non era do Concello. E créanme, eu non sei, se gobernaran algo máis, se centraran algo máis, se dedicaran a gobernar no que realmente é seu e non a meterse nas cosas demais, eu creo que o mellor iría. A nós de verdad que nos parece excesivo ter que pagar este precio para que lle vai a salir en 1,7 millóns de euros a todos os ribeirenses, de logo nos parece que é ter pouca responsabilidade de como vamos a facer as cousas. Nós non vamos a ser nin partícipes, nin cómplices deste cambalache que nos presentan hoxe aquí. Un cambalache no que actuaron sin xeito, sin consenso, sin formas, no que ademais, falando da nova reestructuración do aparcamento, se deixou abandonados aos abonados. E non me digan que non, que xa lle dixen tamén algunha vez e mo negaron. Os abonados se enteraron do cambio de contrato por un WhatsApp no que se lles indica que pasen a asinar un novo contrato, no que non teñen información ninguna de que se lles vai a aumentar o prezo, o único que saben é polo que leron na prensa os que a len, e os que non tiñan nin idea, que chegan ali e non saben como vai a ser o sistema, que chegan ali e piden información e non a teñen, que veñen ao Concello e piden información e non a teñen, que un día lles mandan para ir para a planta terceira nunhas condicións nas que eles non pagan unha mensualidade ou unha anualidade, como vostedes lle queiran chamar, para ter o coche nas mellores condicións posibles para non telo na rúa. Por lo tanto, eu creo que esa transparencia, esa comunicación co cidadán da que vostedes tantísimo presumen unha vez máis quedou totalmente desatendida. Estou segura de que moita xente que nos está escoitando hoxe
se ve reflexada neste problema, porque así non lo fixeron chegar moitísimos abonados, nin un nin dous, bastantes máis. De logo, eu creo que hai que tratar a xente e hai que darlle unhas condicións dignas e de respeto ao que pagan con todo isto. Tampouco creo que vayamos a ser cómplices e non podemos apoiar, como digo, que se gasten 1,7 millóns, vale, que di vostede, como decía, que é un dos parkings máis baratos para a veciñanza. Eu, Ten que rematar, de verdade, señora San Pedro. estamos en 3 puntos e supoño que terei algo máis de tempo, señor alcalde. Porque, mire, o problema, vale, xa non é que veñan a pedir aquí cartos, unha vez máis, vale? Porque falaban vostedes unha e outra vez durante todo este tempo, dende que tomaron posesión, de que lle deixamos 13 millóns de euros de débeda. Pero en un ano e 8 meses levan vostedes 7 millóns de euros pedidos, vale? E o di o informe do interventor, me parece que é que nos vamos ao 63% de débeda. E, polo tanto, esa é a herdanza que temos un ano e medio despois, 7 millóns de euros de débeda en un ano e 8 meses. E, polo tanto, me parece que o problema xa non é que pidan vostedes cartos, é que piden cartos para perder cartos, porque, ao final, o aparcamento dá perdas. E terán que dar vostedes tamén explicacións de canto nos vai a costar este ano o aparcamento. Eu creo que esta non é unha inversión productiva, porque se falaba aquí antes do tema das concesións, e ao mellor a nós parecenos un capricho ter que adicar estes cartos asumindo un risco que, como dixen antes, non sabemos se vai a quedar aquí. Por que non ao mellor concesionalo e que o concesionario se faga cargo deste 1.700.000 euros? Porque o señor Suárez Puerta tamén fala moito de municipalizar, pero de momento municipalizacións por aquí non vimos ningunha ao canto, nin a guardería, nin outros servicios que están aí en plena finalización. Eu digo que este 1.700.000 euros pódese adicar a calqueira outra cousa, como pode ser un tema tan recurrente e tan importante para o noso concello como é o polígono industrial. Eu creo que solicitando este crédito, as posibilidades de financiación municipal hacia o polígono industrial acábanse. E, polo tanto, eu creo que se lle podría buscar outro encaixe de concesionar esta infraestructura e adicar esos cartos, xa digo, a un tema como é o polígono industrial, que tanto compromiso tamén recibiu por parte desta corporación. De verdade, me parece que están as cousas fora de punto. Me parece que, ademais, acabamos de aprobar uns orzamentos que, como digo, entraron en vigor fai apenas 10 días, que se podía haber tamén contemplado, se sabíamos que iba a haber estos gastos, unha partida para dar cabida no orzamento a este gasto. Tampouco se fixo. Esta é a planificación coa que traballamos no Concello. De logo, nós non vamos a ser cómplices de seguir aumentando esta débeda, que vai a facer que o Concello pase do 60% de débeda e que outras inversións, como pode ser un polígono industrial municipal, quede en risco por unha infraestructura que podíamos levar adiante de outra maneira. Con nós para eso, de verdade que non conten. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Por puntualizarlle algunha cuestión que vexo que vostede nin leu o propio informe que consta neste expediente. É que na terceira páxina, non tiña que nin lelo completo, na terceira páxina xa pon que o 30 de abril do 2021 levantábase unha acta entre o Concello de Ribeira e a Administración Concursal na que se dicía que o mantemento das instalacións iba a pasar a mans do Concello e que posteriormente, por acordo de ambas partes, se procedería a asumir a xestión do servizo, é dicir, dentro do 30 de abril de 2021, o aparcador do centenario do Concello de Ribeira. Vostede pode dicir que non, os informes técnicos dignos que sí. Entón, claro, eu entendo que vostede teña que agarrarse a algún tipo de estrategia, pero, bueno, unha vez máis, vostede creo que colle o peor do seu antecesor, que é mentir directamente para intentar xerar un estado de opinión que non é certo e que non se corresponde á realidade. Dicirlle que, claro, vostede pon que esta proposta non é productiva para os veciños de Ribeira. Supoño que a súa proposta, xa yo comentaba tamén o tenente alcalde, sería regalárllelo a unha empresa privada para que tivese unhas tarifas abusivas que iban a pagar os veciños e veciñas de Ribeira, como xa se demostrou no pasado. Creo que temos que dicirlle aos veciños e veciñas de Ribeira que grazas a esta xestión están podendo desfrutar dun aparcadoiro asequible, económico, e que canto máis se use, maior será o beneficio non só para a veciñanza de Ribeira, senón tamén
para o propio Concello. E despois xa misturar este tipo de cuestións co polígono industrial xa me parece desmesurado. É dicir, dentro do Concello de Ribeira estamos comprometidos a realizar ese polígono industrial. A min faltame tamén que o Partido Popular se implique para pedirlle á propia Xunta, que é a que ten competencias en materia industrial, que poña cartos tamén para financiar ese polígono industrial. Porque é certo que é un polígono de impulso local, é certo, porque tivemos que asumir unha competencia da propia Xunta ante a inacción durante décadas para construir un polígono industrial na nosa localidade. Porque non o ten Ribeira, pero que agora mesmo tampouco ten chan industrial Boiro, A Pobra ou Rianxo. E faltanos ese compromiso da Xunta. Dentro do Concello de Ribeira dicimoslle que claro que imos impulsar ese polígono industrial. Non teña a menor dúbida. O gallá tamén podamos escoitar máis pronto que tarde que a Xunta de Galiza tamén se compromete con ese polígono industrial. En todo caso, hoxe o que temos que votar é este rescate do aparcadero do Centenario. Quero incidir nalgúnas cifras para que os veciños e veciñas tamén teñan en conta. O custo das obras estimouse en 4.175.000 euros. A amortización acumulada ata o 30 de 4 de 2021, que é a data na que o Concello pasa a asumir esa propiedade, é de 1.146.000 euros. Tamén hai unhas cotas tributarias dos impostos de bens inmobles, do IAE, que tiñan que estar sufragadas por parte da concesionaria, que son 370.000 euros. O importe das obras necesarias para resolver as patoloxías e deficiencias na conservación da instalación, case 900.000 euros, ou o importe dos gastos de mantemento da instalación, que supoñen 152.000 euros, que teñen que ser satisfeitos polo Concello en sustitución do contratista. En todo o caso, estamos falando dun importe aproximadamente de 1,7 millóns de euros e, por tanto, votar a favor disto supón votar a favor das arcas municipais, defender os recursos de todos os veciños e veciñas de Ribeira e facer o contrario, pois xa sabemos o que é. Defender que a empresa poida aínda levar máis cartos dos que xa levou por unha xestión que non foi a axeitada. Por tanto, pasamos a votar primeiramente o punto número 7, que é a liquidación do contrato de concesión e obra pública de construción e xestión do aparcadero do Centenario. Votos a favor. 11. Abstencións. Votos en contra. 10. Queda aprobado, por tanto, por 11 votos a favor e 10 en contra. O punto 8 é a aprobación inicial do crédito 2/2024. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. 11 votos a favor e 10 en contra. Queda aprobado. O punto 9 é a operación de crédito 2/2024. Votos a favor. 11. Abstencións. Votos en contra. 10 votos en contra e 10 ao revés. 11 a favor e 10 en contra. Queda aprobado, por tanto. E pasamos xa ao punto 10º, que é a solicitude da empresa Urbaser de facer unha sustitución da garantía constituída para responder ao contrato de lixo e de recollida de lixo e limpeza pública viaria. Pasolle a palabra á concelleira de Economía e Facenda, a señora Pouso. Ben, no ano 2017 firmábase o contrato para a recollida e tratamento do residuo e limpeza viaria con Campresa Recolta e Servicios. A duración deste contrato era 12 anos a contar desde 1 de setembro de 2017. O prezo deste contrato anual era de 1.697.453 euros. No ano 2020 prodúcese o 19 de maio a cesión deste contrato de recolte a Urbaser. E hai un acordo plenario que autorizaba esta cesión. Ben, no seu momento, a empresa Urbaser depositou o aval bancario constituindo a garantía para responder das obrigas dese contrato e consta depositado na Tesorería Municipal. O que solicita ahora a empresa, o 10 de xullo do 2023, solicitou sustituir esa garantía
que ten constituída como aval bancario, sustituíla por outra garantía a través do seguro de crédito e caución. Simplemente a cuestión é unha garantía que está perfectamente recoñecida na lei, que se pode efectuar sin ningún problema. O que ocurre é que é o pleno competente para autorizar, por un lado, que constituyan a nova garantía para aprobar a devolución da que tiñan constituída ou da que teñen constituída actualmente na Tesorería Municipal, e que ascende a máis de 900.000 euros. Grupos que desexen intervir? Polo Partido Popular? Nada. Pois pasamos directamente á votación, que é ese cambio da garantía, como acaba de explicar a señora Pouso, da empresa Urbaser. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos ao punto 11º, que é a modificación da ordenanza fiscal, na que basicamente se propoñen equiparala, non, a ordenanza fiscal parecida a que ten a Deputación da Coruña, con máis aprazamentos ou máis fraccionamentos, para que as persoas do Concello de Ribeira que teñen que facer pois pagamento, non, desas obrigas fiscais, pois teñan maiores facilidades. Pois dentro do Concello creemos que é necesario facilitar que as persoas fagan uso dese fraccionamento, se é necesario. E paso a palabra xa á Concelleira de Facenda para que poida explicarlo detalladamente. Ben, pouco que engadir en este tema, é simplemente facilitar que aquelas persoas que necesiten acudir ao procedimento de aprazamento ou fraccionamento de débedas non teñan que constituir garantía cando as débedas son de cuantía menor. É dicir, ascendese o que se fai a través desta modificación é elevar a cuantía das deudas para exixirlle a garantía aos contribuintes. E entonces o que se facilita é todo o procedimento e toda a tramitación. No caso nos que sí se vai a exixir garantía é cando, para aquelas débedas superiores a 2.000 euros, cando haxa incumprimento por parte de contribuintes que xa tiveran tramitado algún expediente de aprazamento ou fraccionamento. É dicir, ata 12.000 euros non se vai a requerir garantía, pero aquel contribuinte que tuvese aberto expediente previo e que houbera un incumprimento, nesos casos sí que o Concello, pois para, digamos, garantizar, sí que vai a exixir para cuantías superiores a 2.000 euros que se siga constituindo, depositando esa garantía de que se vai a cumprir cos calendarios de pagos. Entonces, trátase, en definitiva, de facilitar as tramitacións aos contribuintes e de non complicarlo. Tamén está, pois, pola outra parte, que os contribuintes tamén respondan e que non vexan eses impedimentos incumplindo no caso de que teñan estes aprazamentos. Moitas grazas. Grupos que desexen intervir. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Ribadulla, ten a palabra. Gracias. Ben, moitas persoas e empresas non sempre teñen as mesmas capacidades financieras para realizar o cumprimento das súas obrigas fiscais. Conscientes desta realidade e sabedores de que as cargas tributarias non deben ser un impedimento para a recuperación económica, desde o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta proposta de modificación da ordenanza fiscal xeral, na que se propoñen maiores facilidades para o aprazamento e fraccionamento das débedas tributarias. Esta medida, como ben se recolle na ordenanza, evitará ocasionar problemas a aquelas persoas que se atopen nunha situación de dificultades e tamén ofrecerá unha alternativa viable ao sistema tradicional de pagamento único, que en moitos casos resulta inalcanzable. O fraccionamento en varios plazos ou o aprazamento axudará a aliviar a carga económica ao tempo que asegura que as persoas e entidades poidan cumprir coas súas obrigas sen que se vexan obrigadas a tomar decisións drásticas, como o peche dos seus negocios ou a perda de bens fundamentais para o seu sustento ou actividade. En concreto, como se establece, a Administración ofrece mecanismos claros e justificados para avaliar a solvencia do contribuinte, o que asegura que os casos se examinen de forma personalizada de acordo coa súa situación económica real. Non podemos esquecer que a solidez fiscal dun concello
tamén depende da capacidade dos nosos veciños e veciñas para cumprir coas súas obrigas. Polo tanto, ao ofrecer estas facilidades, estamos tamén garantindo que a Administración poida seguir xestionando os recursos públicos de maneira eficiente, ao tempo que brindamos unha oportunidade de solución a quen máis o necesita. En conclusión, apoiar esta medida non é só unha cuestión de xustiza social, senón tamén de responsabilidade política. Moitas gracias. Produlla, que anda do Partido Popular. Señora San Pedro. Rápidamente, simplemente decir que dende logo sempre a favor de que se regularicen, de que se melloren, que se faciliten os trámites para a veciñanza. Pouco máis decir que, bueno, tan mal non debemos deixar o tema das ordenanzas fiscais cando en todo este tempo pois non houve ningunha modificación máis que esta. Nada máis, gracias. Grazas, pois pasamos á votación xa da modificación da ordenanza fiscal xeral. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. E pasamos xa ás proposicións. A primeira é a presentada por dona María José San Pedro Fernández sobre o derrubo da casa Ocupa Siten Romero Ortiz. Ten a palabra. Moitas gracias. Ben, pois paso a exposición de motivos. Durante anos, a veciñanza do barrio de Romero Ortiz estivo a sufrir as consecuencias diarias de ter un narcopiso no eixe central da súa rúa e que este ocupase as constantes preocupacións nas súas rutinas do vecindario. Foron numerosos os seguimentos por parte das autoridades, corpos e forzas de seguridade do Estado que interviron en múltiples ocasións para tratar de frear unha sangría que atormentaba a vida dun barrio histórico do noso municipio. A propia veciñanza sufría nas súas carnes os episodios de violencia, roubos, trapicheos, trifulcas, etc. Un barrio polo xeral de xente maior, familias asentadas dende fai anos e que habitan en edificios históricos ou vivendas unifamiliares nas que levan décadas discorrendo unha vida normal e sen aparentes perigos ata a aparición dos chamados ocupas. Foi aí onde os veciños trataron unha outra vez de reivindicar solucións a un problema que vía como afectaba directamente o seu modo de vida e o seu benestar familiar, ao tempo que tamén as súas propiedades no entorno perdían valor pola situación xerada. Por aquel entón, falamos do ano 2022, o Executivo local chegaba a un acordo con motivo da rehabilitación da rúa da cesión dun muro, así como da compra da vivenda problemática en cuestión. Foi así como a través dos propietarios dunha das vivendas chegouse aos colindantes, que tamén mostraron o seu interese por chegar a un acordo co goberno municipal e vender as súas propiedades. Unha operación que sería beneficiosa para o municipio, xa que ademais de eliminar un punto flagrante de venta de drogas, deixaría un espacio diáfano no barrio inexistente ata data e que favorecería a vida de lecer dos veciños do entorno. A finais do 2022, o Pleno daba luz verde de xeito unánime a solicitude dun crédito ao IGUS por valor de 700.000 euros para a posta en marcha da compra e rehabilitación de dous puntos importantes como eran o referido Romero Ortiz e a Curva da Muiñeira. No 2023, co proxecto xa realizado en proceso de trámites administrativos, a Narcocasa sufría un incendio que puxo en xaque a todo o vecindario, creando unha alarma social insoportable para unha poboación cunha boa calidade de vida. En vista da situación, o Concello tramitou nese momento con carácter de urxencia unha declaración de ruína que levou por parte do Executivo local ao derribo da vivenda en cuestión e dando por rematado así parte do problema. Mais o segundo dos inmobles adquiridos quedou en pé á espera de ser derribado para converter aquel espacio nunha área de lecer para que a veciñanza do entorno puidese dunha vez por todas disfrutar duns banquiños e dun área de descanso sen alonxarse das súas vivendas e dotar así a un barrio pois tamén dun espazo social para a veciñanza que revitalizase así unha zona que viña de pasar uns momentos complicados. Sen embargo, dende entón, nada soubemos do avance desas obras, de si seguen, de si van a seguir, de si están paralizadas ou simplemente, como outras tantas, pois que caeron no esquecemento. E non sería unha boa nova, dende logo, para os veciños que isto caese no esquecemento, agora que volven a sufrir pois consecuencias da ocupación e do trapicheo. O desaloxo do edificio Ocupa das Avesadas volve a poñer en alerta a veciñanza deste barrio, que ve como de novo pois volven a ser obxecto da ocupación. Sabemos, porque así non lo fixeron chegar, da gran preocupación que existe entre a veciñanza, do desamparo que senten por parte do Executivo Municipal, que lonxe de empatizar con eles, presumen de ter quitado o problema dun lado para metelo noutro, ou mesmo de suxerir aos veciños que entren eles alí, co problema o risco que eso suporía. O Goberno Municipal non debe estar só para sacar peito do que cree que consigue, que, por certo, tampouco é que teña ningún mérito máis alá do xudicial, senón que debe estar para ofrecer solucións alternativas aos veciños que volven a ver privada a súa seguridade fronte á indiferencia dos mandatarios. É por iso que solicitamos que o Goberno Municipal execute os fondos que proveñen do IGUS
para o derribo da casa que queda levantada en Romero Ortiz e a execución da posta a punto do espazo nomeado nunha área de lecer para disfrute da veciñanza. 2. A posta en marcha de medidas de seguridade disuasorias e de protección do entorno das novas ubicacións onde se teñen desplazados ocupas de avesadas para evitar novos problemas en diferentes barrios, como que se nos traslada neste caso dende Romero Ortiz, Cristóbal Colón ou a Rúa Galicia. Moitas gracias. Grazas. Grupos que desexen intervir. Señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señor Calderón. Hoxe debatemos unha proposición que aborda un problema real e serio para o barrio de Romero Ortiz. Estamos falando de inseguridade, de ocupacións, trapicheos, de perda de tranquilidade nunha zona que sempre foi exemplo de convivencia. Pero tamén falamos de algo máis, de responsabilidade. Responsabilidade de actuar, de resolver e de non buscar culpables onde non os hai. E aquí é onde debemos ser claros, porque mentre o Partido Popular acusa a este goberno de inacción, o que eles fixeron foi precisamente gran parte desa inacción. Como ben acaba de decir na súa proposición o señor San Pedro, no ano 2022 aprobouse un crédito, a solicitud dun crédito por 700.000 euros, derrumbouse gracias a suerte mediante que non é ninguna, pero bueno, dun incendio pola que se valorou unha ruína e por eso se pudo tirar abaixo o edificio, non por unha xestión que levara a cabo o seu goberno, sino que hubo un incendio e provocou que eso se pudera derribar, senón estaría exactamente igual que está o edificio do lado actualmente. Pero non só eso, sino que é curioso como habitualmente nas súas proposicións se contabilizan os meses e en esta xa non o poñen. E non o poñen, eu penso que porque pasou tan pouco tempo para poder levar a cabo tanto o derribo como a aplicación como a construcción da finca, porque casi temos que ter aquel urbanizado, arreglado, xa. As cousas tardan un tempo. Por outra parte, falan da ocupación, eu pregúntome, xa sei que para algunhas cousas aceptan as competencias judiciais como tales, para outras non, como acaba de verse ca as competencias da Xunta, pero vostedes que fixeron realmente ca ocupación, cos problemas que había en Ribeiro aquí ou desapareceron ou non existían cando vostedes estaban no goberno? Eu creo que están creando un relato un pouco de terror, que sabemos que hai un problema, somos conscientes, pero están vendendo sistemáticamente Ribeira como unha cidade oscura, peligrosa, chea de ocupas por todos os lados, chea de basura, chea de ratas, na que están axudando un montón tanto ao turismo como ao comercio, como a todo o mundo. Eu penso que poda informarse acerca de Ribeira, está con unhas ganas maravillosas despois de a situación que están vendendo, que máis alonxa bastante da realidade. Si que é verdade que hai problemas de todo este tipo que acabo de comentar, pero Ribeira non é non sei, é que pouco máis parece que vivimos nas 3.000 vivendas con todo o respeto á xente que vive no polígono sur de Sevilla. Entonces, eu pediríalles que este tipo de proposicións que son positivas por dentro do que tenden a facer, que non desdibuxen a imaxe de Ribeira, que non fagan dano tanto ao comercio como ao turismo como ao resto das cousas, xa que teñen tanto implicación e tanto apoio a Ribeira, pois que manifesten un pouco máis, se pode non desdibuxar constantemente a imaxe do Concello, porque ademais, se lles digo, non é que desde que entráramos nós no Concello Ribeira se convertira neso. Ribeira xa é así desde fai moitos anos, é algo no que creo que estamos todos de acordo que temos que loitar e que temos que acabar. Temos problemas co consumo de drogas que provocan que moita desta xente acabe facendo determinado tipo de delitos, acabe ocupando casas, viviendas e demais, pero eso é algo que temos que loitar. Eu descoñezo si desde que entramos nós no goberno cambiou a situación exponencialmente a peor. A min pareceme que non, a min pareceme que incluso, bueno, podese ver na zona de Avesadas que tamén, a lo mellor por unha resolución judicial, bueno, a mellor non, porque hubo unha resolución judicial, se fixo un alzamento dentro dun edificio, e entonces se botou os ocupas que había dentro. Vostedes parece que están disconformes con isto, porque din que o problema se trasladou dun lado ao outro, vamos a ver.
acabouse con un problema de ocupación. Evidentemente, o Concello de Ribeira non vai acabar con todos os problemas de ocupación de todo o país, nin está dentro das súas funcións, como vostedes din, é unha función judicial. Entonces, por lo tanto, en algúns aspectos non podo estar de acordo con vostedes, polo menos na forma na que o plantean. Respecto á actuación dentro da plaza, non teño ningunha dúda de que se vai levar a cabo máis pronto que tarde, en canto o concelleiro de Obras poda levarla a cabo. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Que do Partido Barbanza Independiente, señor Mariño, ten a palabra. Señores, antes de nada, me están hablando de la vivienda de Romero Ortiz. Para su información y para que no se pongan nerviosos, les informaré que, y como les dirá posteriormente el concejal de Obras, que está en vía el proceso y en breve se efectuará ese derribo y se adecuará la zona. No creen alarma a los vecinos, pues este gobierno le preocupa lo que está ocurriendo en esa zona y está actuando día tras día. Ahora bien, lo que chirría de su moción es que, según ustedes, presumimos de haber quitado los ocupas de una zona determinada. Interesante afirmación, me quieren decir que tanto el alcalde como yo hemos presumido de esta actuación. Yo les preguntaría dónde y cuándo hemos presumido. El señor alcalde y yo mismo hemos trabajado desde hace tiempo con este tema. Es más, teníamos pendiente en realizar una reunión con los vecinos allí en Avesadas, pero para dar la cara y escuchar el sufrimiento que estaban padeciendo. Señores de la oposición, me admiten a colación de lo que he dicho anteriormente, que en algún momento en estos años se han molestado ustedes en ir a hablar con esos vecinos de Avesadas. Hasta donde yo llego, no. En la rúa José Ramón Fernández Barreiro, por ejemplo, con los autónomos, como he dicho, en multitud de intervenciones, y antes lo mencionaba la señora portavoz del Partido Popular, tenían que levantar las persianas todos los días y palpaban el miedo de sus clientes. Y esto para un autónomo no es nada bueno ni rentable. Mire usted, es más casualidad o no, una vez allí en esa calle, a los segundos de salir de mi coche, lanzaron una ventana impactando con el coche que tenía yo atrás. Y ahora a esa persona a ver quién se le hace cargo de esos desastres. Ya no hablo únicamente ya del miedo a ir a esa zona, a pasear los vecinos que viven de todos los edificios colindantes y que han tenido que soportar los improperios e insultos hacia ellos desde las ventanas del edificio en cuestión. Tampoco hablo del miedo que tenía la gente en ir por la acera del edificio. Nosotros trabajamos sigilosamente y con la discreción oportuna. De ahí que rehusamos finalmente no hacer una reunión en la calle con los vecinos para no evitar, y no por no evitar críticas, sino por no dar demasiada información que perjudicara al proceso para resolver el problema. Nosotros teníamos un problema grave, pero no el Gobierno únicamente, sino Ribeira entera tenía un problema ya no solo de ocupación, sino un foco conflictivo, como se ha dicho anteriormente, activo en un barrio y con un problema aparejado de drogas. Y en Román Paladino, señores de la oposición, ustedes en 5 años no solucionaron nada y este Gobierno en un año problema resuelto. Caso cerrado, diría yo. Miren ustedes, mientras ustedes se pasaron estos 5 años haciendo megaestructuras, con presupuestos que aumentaban cada día, había vecinos que no podían dormir tranquilos. Este Gobierno se puso en contacto con el Sareb, no sé si ustedes hablaron alguna vez con el Sareb, para evitar todo este problema. Y eran partidarios ustedes de tener focalizado el problema ahí. La respuesta del Sareb, como saben ustedes por prensa, fue una petición a los servicios sociales de que si existían personas vulnerables. Y nosotros desde el Departamento de Servicios Sociales hemos tendido la mano a todos los que estaban allí, pues entiendo y entendemos que a veces la vida no es igual para todos y nadie quiere llegar a esa situación. Y como concejal tendimos la mano a todos los que estaban en ese inmueble, tendimos la mano para ayudar y para que salieran de esa situación. Y como saben ustedes, solo una persona accedió a nuestra llamada. Por lo que entendemos que esas otras personas rechazan integrarse en la sociedad. Y en la sociedad hay que cumplir y hay que ser, como Dios manda, actuar con todos los vecinos. Se envía esa información al SARE y a partir de ahí se mueven los hilos y el único problema es que al avisar de esa notificación de desahucio se produce una salida de esos ocupantes. Pero ahí ya entramos en otros temas y es que las fuerzas del orden, con los medios a su alcance y con las leyes vigentes, pudieran actuar. Tema que no voy a entrar a valorar yo en este momento, lo que ha ocurrido desde el aviso que se iba a hacer ese desahucio. Lo que les digo yo es que desde este Gobierno ha procedido a actuar en algún inmueble y que ha sido ocupado usando los medios que disponemos y seguimos de cerca los inmuebles que tenemos en conocimiento. No estamos abandonando a nadie, ni a ningún barrio, ni a ninguna calle. Y desde aquí hago un llamamiento a la ciudadanía de Ribeira que seguiremos buscando soluciones
para que esas alteraciones de orden por ocupaciones desaparezcan de Ribeira en todos los lugares que tenemos constancia. Y hago un llamamiento para que toda alteración del orden público, posibles ocupaciones, sean puestas rápidamente en conocimiento de las fuerzas del orden. Lo hemos conseguido en Avesadas, pero también otro foco de ocupación hace meses en Rúa Cordieiro también lo hemos eliminado. Yo mismo he estado reunido con vecinos en Rúa Cordieiro. Y no les quepa ninguna duda que, al igual que hicimos en Avesadas, en Rúa Cordieiro, seguiremos detrás de todo aquel que no se quiera reinsertar y esté perjudicando la vida diaria de nuestros vecinos. Pero, señores, aquí con las leyes que tenemos y con esa ley de vivienda aprobada en Madrid por un gobierno y unos socios, yo dejo caer esta pregunta a todos los que nos oigan y nos estén viendo. ¿Un ciudadano español con las leyes que tenemos tiene asegurada su propiedad privada? Pregunto. Es más, el Gobierno de la Nación me garantiza que mi propiedad privada está asegurada si yo me voy hoy 3 años al extranjero. Aquí en este país llamado España se están haciendo leyes que en vez de perseguir a los ocupas se persiguen a los policías que quieren desalojar por la fuerza a unas personas que están ocupando una propiedad privada. Ya acabo, señor alcalde. Se está creando una mafia de ocupación, como ocurre en Romero Ortiz, que después el ocupa alquila la propiedad a otro ocupa con total impunidad. Las leyes que tenemos sirven para que los delincuentes, bien asesorados, le quiten la vivienda a una persona que legítimamente ha pagado. Me va a perdonar si le molesto a mi compañero de la izquierda, pero esto se debe a que en este país se está realizando no una política social comunista, se hace una política comunista que no defiende la propiedad privada. La Constitución blinda la propiedad, pero aquí no se cumple. ¿En qué país vivimos? ¿Garantiza el Gobierno de la Nación la propiedad privada en España? Cada uno es muy libre de responder. Señores, el Estado garantizará esto cuando se pueda desalojar a una persona en 24 horas. Hasta que llegue ese momento, a mi modo de ver, en este país la propiedad privada no está garantizada. Nada más, muchas gracias. Grazas. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde, boa tarde. Desde o Goberno de Ribeira sempre tivemos claro que hai que apostar pola humanización e pôr en valor os barrios da nosa cidade. O caso que tratamos hoxe, onde se atopan as rúas de Romero Ortiz, a Rúa Teruel, Murillo ou Cervantes, tiveron que soportar durante anos incidentes continuos de criminalidade que incrementaron a inseguridade desta zona da nosa vila. Xa naquel tempo BNG apoiou a proposta para adquirir o inmoble por parte do Concello, onde residían persoas con condutas adictivas e así poder rematar cun problema que afectaba a convivencia neste barrio. E desta maneira tamén recuperar espazo para a socialización e uso e disfrute dos veciños da Romero Ortiz. A finais de xullo deste ano iniciáronse os trámites para que se realizara o proxecto definitivo que estaba pendente. O proxecto é presentado o 13 de novembro no Concello. Para a súa información tamén, o pasado venres 22 remataba o prazo aberto o día 19 deste mes para que as empresas presentaran as ofertas para facer os traballos de derribo do inmoble. Quero aproveitar tamén anunciar que imos promover a remodelación da Romero Ortiz para poñer punto final ás continuas molestias que causa o mal estado das lousas, evitar os traballos continuos en tarefas de mantemento para non desperdiciar tempo e recursos e deste xeito aumentar a seguridade tanto vial como peonil. Tráenos esta moción unha conexión curiosa, un cruce de camiños, digámoslo así. Pasamos da Romero Ortiz ao edificio que se remata de desafiuzar na rúa Xosé Ramón Barreiro, onde se dio o goberno que non pode sacar peito. A oposición facendo política dun tema tan delicado. E plantexo, quen gobernaba cando se ocupou o edificio? O Partido Popular. Que fixo o Partido Popular durante tantos anos de ocupación? Nada. Quen se mobilizou e presionou para que se materializara o desafiuzamento do inmoble? O goberno actual, o goberno de coalición. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Vidal, quenda de réplica, señor San Pedro, ten a palabra. Gracias. Ben, pois a ocupación do edificio, señor Peón, como ben decía o señor Mariño, estamos completamente desamparados polas leyes estatais. Pero ben, tratouse unha e outra vez de falar co Sareb e dende logo, ao final, isto é como en tantos outros casos, ao final quen ten que dar a orden é un xuez. Non nos gustaría que tardasen tanto, pero esa é a realidade. Realidade da que difiere, por un lado, din que efectivamente existen todos esos problemas, por outro lado, o señor Suárez Puerta di que non existe ningún. Eu son a máxima defensora de Ribeira. A máxima. O sea, a máxima. Defensora de Ribeira, en todos os sentidos. Non se vive mellor en ningún sitio, nin hai mellor calidade de vida en ningún sitio que aquí. Pero hai problemas.
E esos problemas, pois teremos que tomar determinacións e consenso, e se temos ferramentas na nosa man coas que podamos aminoralos e melloralos, pois adiante, poñámolas en marcha. Tamén me alegro, señor Peón, que yo iba a comentar despois, que me diga que vai a meter man aí no tema das lousas da calle, porque efectivamente que é unha necesidade absoluta para os veciños. Eu non me invento todo isto, a min isto mo transmiten os veciños. Señor Mariño, non dixen que presumira o alcalde, a min o que me dixeron os veciños directamente é que o que presumía era vostede, que en vez de empatizar con eles, que vostede sacaba peito. Pero bueno, eso que me contan a min, que ao mellor non se corresponde coa realidade. Polo tanto, eu o que me alegro é de que esta casa pois teña xa aprobado o proxecto de derribo, que se este licitando e que efectivamente pois todos esos pasos que hai que levar a cabo para poder proceder, se non é por unha sinal de emerxencia como foi un incendio, pois estean dando e agora se den pois con naturalidade e con normalidade, porque eu creo que a veciñanza precisa ver xestos por parte do Concello e precisa, dende logo, sentirse pois arroupada, sentirse entendida, porque sabemos que é moi complicado, dende logo, cando te topas cun problema na vivenda de enfrente. Por lo tanto, eu creo que o primeiro que hai que facer, como non, ademais de sacar adiante todos estes trámites, pois é empatizar e tratar a xente pois con respeto e con comprensión para tratar de, pois polo menos de paliar ou de aminorar todos os problemas existentes nun barrio como do que estamos a falar agora mesmo, como que é Romero Ortiz, pero que isto é moi extrapolable, como dixen antes, pois a outros puntos que agora hai quentes, por decirlo así, como pode ser Cristóbal Colón. Polo tanto, eu pois animo a que se poñan as medidas precisas, sei que as ferramentas que temos son as que temos, pero dende logo creo que hai que intentar poñelas todas a funcionar para que isto pois non sexa unha proliferación sen límite. Nada máis pola miña parte e moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Ben, pois, por incidir en aportar máis información para que as persoas que están vendo o pleno coñezan perfectamente que é o que fixo o Concello ao longo dos últimos meses para proceder a ese desaloxo efectivo no barrio das Avesadas, incidir que, efectivamente, dentro dos servizos sociais fixose informes de vulnerabilidade sen os cales hoxe non se terían podido desaloxar ese edificio, basicamente porque o xulgado podía pedir eses informes e, por tanto, retrasar aínda máis o desaloxo, e dende a Concellería de Servizos Sociais fixose ese traballo previamente para evitar novos retrasos, porque xa se anunciaba tamén que podía ser o desaloxo por volta do 2025, e agora mesmo está desaloxado grazas a ese traballo previo de maneira dilixente. Tamén se recabaron informes por parte da Policía Local para que a Sareb fose coñecedora de que estaba habendo un conflito grande nese barrio, porque até o momento a Sareb tampouco sabía que había un edificio ocupa, sabía que había persoas drogodependentes, pero non sabía que nivel de conflictividade social había nese propio barrio, porque non se lle remitiran os informes da Policía Local. Para que as persoas tamén coñezan a situación, dende o Goberno Municipal estivemos actuando de maneira dilixente sempre que houbo conflitos. Ao longo deste ano e medio que levamos no Goberno reforzamos o cadro de axentes da Policía Local en 3 axentes máis e, ademais, estamos reforzando as noites das fins de semana para evitar que haxa conflictividade nos puntos máis negros que temos actualmente na nosa cidade. Ademais dese reforzo con presenza efectiva da Policía Local, estamos facendo controis de alcoholemia e drogas. E, por tanto, iso tamén incide en unha maior seguridade para as persoas que viven no noso Concello e tamén deixarlle moi claras as nosas intencións ás persoas que non queren desintoxicarse, como ben dicía o tenente alcalde, tan só unha persoa solicitou a nosa colaboración por parte de servizos sociais e, evidentemente, como son persoas que teñen un problema de saúde, como é a drogodependencia, van a ter todo o noso apoio para poder rehabilitarse. Pero tamén lle temos que lanzar unha mensaxe moi clara a todas as persoas que están convencidas de que queren vivir así e de que non se queren rehabilitar. A mensaxe clara que lle temos que lanzar dentro do Concello de Ribeira é que non van a ter facilidades para seguir trapicheando, consumindo ou molestando a propia poboación. E por iso, eu creo que é un tema do que non debemos facer política, se me entende ben a palabra, é dicir, non debemos utilizar este tema
para andar botándonos os trastos á cabeza. Creo que no mandato anterior nunca se tivo que escoitar cuestións sobre ese tema, senón que creo que neste momento toda a Corporación Municipal debería estar unida para que os veciños e veciñas de Ribeira poidan desfrutar dun clima de boa convivencia, que eu recalco, Ribeira ten unha veciñanza excelente, que sabe comportarse, e, por tanto, que aqueles poucos contados e que sabemos quenes son, que non saben convivir en sociedade, pois que saiban que llevamos a poñer todos os atrancos posibles e todo o que estea na nosa man faremos para evitar que esas persoas perturben a boa convivencia que teñen os veciños e veciñas de Ribeira. Xa lle dicía tamén o concelleiro de Obras que esa actuación en Romero Ortiz está en marcha, xa se vai producir ao longo das vindeiras semanas, e esperemos que tamén esa actuación reforce a ese bo clima de convivencia e tamén de seguridade cidadá. Pasamos logo a votar esta proposición sobre o derrubo da Casa Ocupa sita en Romero Ortiz. Votos a favor? Aprobada por unanimidade, moitísimas grazas. E pasamos ao punto 12, que é unha proposición presentada por Ana Isabel Barreiro sobre a campaña dos bonos Ribeira. Ten a palabra. Pois moitas gracias, alcalde. Boas noites xa a todos e a todas. Vimos de asistir fai un mes á aprobación do orzamento do Concello de Ribeira para o 2024 e se nos presentaba de forma tardía e extemporánea, a pesares de contar cunha amplia maioría para a súa aprobación en tempo e forma. E ter 7 dedicacións exclusivas a cargo do Concello, que son os 7 soldos menos productivos da historia da democracia de Ribeira e que non redundan na boa marcha do mesmo. Sen embargo, neste orzamento que naceu morto non se contemplaba ni un só euro para dinamización, desenvolvemento e apoio do tecido comercial. Asistimos unha vez máis a esa hipocresía política do partido do BNG que cando estaba na oposición pedía o que agora esquece por completo. E aquí podo mostrar reiteradas fotos de diferentes anos no que se pedía apoio unha e outra vez para o comercio local e se pedía que se contemplaran partidas orzamentarias, sin embargo, cando vostedes teñen a oportunidade de facelo, non o fai. Como ben dixo aquí o alcalde, estamos a facer política, eu non traio para facer política aquí, senón quero ter o consenso de toda a corporación en un tema como este, pero é que, a parte de incumplir en este tema, incumpliron tamén en educación ou incumpliron en igualdade, que tamén son partidas que sufriron tesoirazos por parte deste tripartito. Non esquezamos, como ben decía, campañas a favor do comercio local, simplemente publicidade e propaganda, cando teñen o deber e a responsabilidade de impulsar e non o fan. Non mintan e non engañen máis a veciñanza de Ribeira. Isto é o único que saben facer, sair na foto ou sair detrás da pancarta para pedirlle algo, neste caso, asunto. E nada máis, o resto é fume. Prometen campaña que logo non cumpren. Utilizan os veciños e veciñas de Ribeira como arma arroxadiza electoral e logo, cando teñen o deber de cumplir eses propósitos, non o fan. Para mostra do que estamos a contar, pois neste orzamento fulminaron a partida dedicada aos bonos a Mar Ribeira, campaña que, ademais de insuflar ata 30 euros aos petos da veciñanza que deben soportar unha exacerbada inflación cada vez que se vai á compra, xa non digo de bens básicos, senón calquera compra de calzado, de roupa, etcétera, teñen que estar soportando esos precios exacerbados, como digo, e tamén pois se insuflaba alento ao comercio local, ademais pois se dinamizaba as compras do comercio de proximidade e na hostelería. A campaña Marrideira, ademais, foi unha campaña con enorme aceptación, recoñecida xunto coa iniciativa Ribeira Store pola Secretaría de Estado do Comercio do Ministerio de Economía, Comercio e Empresa, Ministerio, por certo, do PSOE, que non vai a quedar ningunha dúbida, a través dun concurso de ideas tecnolóxicas para a promoción do comercio local. Esta campaña dos bonos mobilizara alá no ano 2021 200.000 euros no comercio local e na hostelería, 15.000 na plataforma, para o ano 2022 255.000 euros no comercio local e na hostelería,
e 15.000 na plataforma, e no ano 2023 100.000 euros. Como se pode saber, pois foi disminuindo ata a súa total desaparición. Neste sentido, pois tamén se manifestaba, como non, e nos pudemos comprobarlo de primeira mano unha xuntanza que tuvemos co presidente da Asociación de Empresarios e tamén numerosos comerciantes que ali estaban, que o presidente Francisco Martínez manifestaba a falta de cumprimentos coas obrigas recoñecidas por parte deste alcalde e desa desidia total e absoluta no apoio a campañas de comerciantes de Ribeira, como pode ser a campaña que máis próxima temos, que é a de Nadal, e que teñen que, ademais, manifestaban nesa reunión que soportar roedores e outras especies que campan ás súas anchas perto dos seus negocios, así como suciedade e lixo nas calles, como nos facían saber nesa reunión que mantivemos. Nesa reunión tamén se nos trasladaba a necesidade de ter máis presencia policial a pé na rúa. Bo exemplo desto son as palabras do presidente da patronal ribeirense que arremetía contra a xestión deste alcalde ante a falla de respaldo cara a campaña do Nadal. Xa non é só que den as costas, é que obstaculizan dando a calada por resposta ante as diversas propostas feitas pola asociación aos incumprimentos económicos que o alcalde comprometeu a darlles á asociación e que derivan nunha tensión nas arcas da mesma. Xa sei que vostedes foron posteriormente, a raíz desta iniciativa, a ter unha reunión ali na Asociación de Empresarios. Alégrome por eso, non vai a pensar. Aqueles que no seu día se enchían a boca falando do apoio ao comercio local son os que dan as costas. Agora, precisamente, cando son eles os que teñen a responsabilidade de sustentar, miran para outro lado. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta a súa seguinte proposición. Si, remato, alcalde. Que se mobilice capital e se poña en funcionamento a campaña Má Ribeira dos bonos para gastar no comercio local e na hostelería de Ribeira. 2. Que se atendan as demandas comprometidas polo alcalde do BNG coa Asociación de Empresarios, así como o apoio institucional de todas as campañas que se promovan dende a Asociación de Empresarios de Ribeira. 3. Que se manteña unha Ribeira limpa e bonita, armonizada, como aquela iniciativa que presentou o noso compañero Xuma Ribeira, que todos apoiamos, propia dun concello declarado municipio de interese turístico, e se dispoñan efectivos policiais a pé na rúa. Moitas gracias, alcalde. Moitas grazas. Quen do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Solo un apunte. Hasta o 14 de maio de 2024 en España viñese aplicando a Lei 1/2013 de 14 de maio aprobada polo goberno de Mariano Rajoy respecto aos desahuciamentos. É verdad que igual sufrimos socialcomunismo, pero estaba aprobada por un goberno do Partido Popular. Igual hai que mirar un pouco antes de soltar a lengua. Espero non se enfade o señor da miña dereita. Non pode estar de acordo ou non, pero a legislación é la que hai. Sigo. Bien, los máximos defensores de Ribeira, que a partir de ahora es como voy a llamarles, si no les parece mal, los máximos defensores de Ribeira siguen pintando esto como si fuera Gotham. Bien, los bonos hay que hacerlos cuando ellos entienden que es correcto. Si no se realizan en el momento que ellos entienden que es correcto, esto es abandonar al comercio, esto es actuar en contra de todo lo que Ribeira representa y esto es un boicot y ya no sé, es que se habrá quedado a gusto porque yo no sé cuántas improperios ha soldado. Pero bueno, el caso, en nuestra opinión, los bonos hay que aplicarlos en un momento en el que haya un flujo de comercio más bajo. A usted le puede parecer mejor o peor, pero esa es nuestra opinión. Por lo tanto, entendemos que durante la campaña de Navidad va a haber un flujo de ventas que 50 euros por bono no va a marcar la diferencia, porque se va a vender igualmente, pero sí a lo mejor en un momento en el que haya un valle en lo que son las ventas dentro de un comercio, puede ayudarlo y puede levantarlo ese nivel de apoyo por parte del gobierno. Eso es lo importante porque, bueno, a fin de cuentas, la campaña lo que busca es ayudar a los comerciantes, no aliviar las Navidades. Entonces, si no les parece correcto, me parece perfecto, pero
es una decisión de este gobierno. Ribeira está sucia, llena de ratas, bueno, lo mismo de antes, no voy a... Es un discurso de terror, de miedo constante, en el que Ribeira non sei, desde hace 17, 18, que non conto os meses, pero entrou na oscuridade total, todo vai para atrás, todo é un caos, de verdad que unha pena que non ganaran vostedes as eleccións, pero é o que hai ahora mismo. Non, porque senón estaría sentado un señor que ahora xa non está nin aquí, e vostedes non ganaron as eleccións. Feito, hai un señor sentado aí que demostra isto. As eleccións non se ganan como vostedes pretenden facer, sabes? Nin aquí, nin en Madrid. Que é o que lles fastidia moito. Teñen que aprender algo de democracia. Porque, por exemplo, vostedes escoiteina tamén, é unha parte da democracia, escoitar en silencio. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Suárez. Quenda do Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señora Barreiro, moi loable a súa iniciativa, comprometidos dende logo dende o goberno local ese apoio aos comerciantes de Ribeira. Creo que son sabedores, ademais, que e así o fixamos saber na reunión que tivemos. Pero, entrando a analizar a súa exposición de motivos, vexo que vostede non perde ocasión de atacar a este goberno municipal. E fai vostede referencia a esas dedicacións exclusivas que hai en Ribeira menos produtivas da historia, pero eu considero que tamén vostede e a señora de San Pedro que ten ao lado están nunha especie de dedicación exclusiva ao PP, porque vostede traballa para o Grupo Parlamentario Popular e a señora San Pedro pois traballa para o grupo tamén popular que goberna na Xunta de Galicia. Non sei se é que vostedes esas dedicacións, eses sueldos que lles pagan todos os meses e esas cotizacións non son igual de gravosas pois para os contribuintes galegos, igual que os de Ribeira. Dito isto, señora Barreiro, eu creo que temos que ter un pouquiño de seriedade. Por parte deste goberno tuvemos varias reunións coa Asociación de Empresarios. Eu mesma teño falado cos representantes da asociación e donde pedían que teñen eses convenios que ademais elles recolleron no orzamento do 2024 para distintas actuacións e distintas actividades que levan a cabo, 45.000 euros. Eu entendo que, claro, a todo mundo os cartos chegan a pouco e todo mundo pide máis, pero eu mesma, cando eles pedían máis de 60, que se lle aumentara máis de 60, dixenlle as contas municipais están moi tensionadas e dudo que podamos chegar a incrementar a axuda nesa cuantía. Por outra parte, cando fala vostede dos orzamentos municipais, sorpréndeme que critique esa aprobación tardía, porque vostedes viñan facendo así reiteradamente ano tras ano. E coñece perfectamente as causas. As causas deso era que estaban vostedes esperando, pois, efectivamente, por esas liquidacións que viñan a maiores de tributos do Estado, esos resultados positivos que axudaban a equilibrar as contas, e o mesmo pasou este ano. Non fai falta botar moita memoria porque acabamos de tratar en este pleno esa revisión de precios de incremento do contrato do alumbrado público que iba a preto de 200.000 euros. E facíamos tamén a aprobación desa revisión de precios do contrato da concesionaria do Servicio da Auga e do Saneamento que superaba os 400.000 euros. Señora Barreiro, esa revisión de precios estaba pendiente dende o ano 2021. Do ano 2021 hasta xullo do ano 2023 vostedes estaban gobernando, co cual aí sí que podemos falar de herencia. E podemos falar de herencia tamén cando vostede di que abandone e que non recollemos cuantías. Repase vostede tanto o orzamento que acabamos de aprobar como o anterior, a cantidad de cuantías que están recolleitas de compromisos que estaban previamente adquiridos por vostedes e que non tiñan consignación orzamentaria e que tuveron que ser financiados tamén, algúns deles ou bastantes deles no referido a cuadros de inversións,
con operacións de endeudamento. Dito isto, cando un se atopa cunhas contas tan tensionadas, cando un se atopa que ten que afrontar as obrigas que se derivan de contratos que ten asinados este Concello, hai que establecer unha serie de prioridades. E se ben é certo que este goberno municipal vai a seguir apoiando tanto a comerciantes como a asociación de empresarios, simplemente houbo que adiar ese apoio por causas económicas, tal e como lles estou explicando. Por lo tanto, con ese motivo, con ese fundamento, e tamén apostando para que en esas campañas de que se podan utilizar eses bonos comercio, pois ir a esas épocas que comentaba o señor Suárez Puerta, donde digamos que a actividade comercial ou as ventas do comercio son máis baixas e axudarlles así en eses meses aos comerciantes a intentar reflotar un pouco esas cifras, en esa línea vamos a intentar traballar dentro do Concello de Ribeira. Dende logo, o que non nos gusta nin os nombres das campañas, porque xa sabemos que a campaña a Mar Ribeira non solamente ven do Concello de Ribeira, que ven de máis alá. Entonces, eu creo que cada marca, cada un que a financie. E entrando máis a profundizar en cifras, señora Barreiro, lle diría que cando un está cas cifras económicas tensionadas, hai un orden de prioridades. E vostede sabe perfectamente que hai unha normativa que establece o que son competencias propias e impropias. E dentro das impropias, pois tamén temos... Enseguida remato. E dentro das impropias, señora Barreiro, temos moitas como pode ser o asumir os custes desa guardería municipal, o asumir eses custes da unidade de atención a condutas aditivas, etcétera, etcétera, etcétera. Que seguramente, se a implicación da Xunta fora maior, estes bonos comercio seguramente xa os poderíamos ter tido aprobados e contemplados no seu momento no orzamento. Pero como se nos van os cartos pagando cousas que non son competencias municipales, pois sabe vostede, e outras herdanzas que nos deixaron, sabe vostede que en esas estamos. Vamos a aprobar nós, pola nosa parte, a emenda que propusemos que vai na línea de que efectivamente vamos a respaldar a eses comerciantes de Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Boas noites. Grazas, señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros e veciñanza. Quero comenzar lembrando o compromiso firme que este goberno municipal ten co comercio e a hostelería local, un sector fundamental para a dinamización económica do noso concello e para a creación de emprego e benestar nas familias que viven dos seus negocios. Hoxe, señora Barreiro, entre as cuestións que presenta como concelleira da oposición, dígolle que non está debidamente informada ou falta de actualizar os seus datos. Voulle poñer ao día, señora Barreiro. O pasado martes 19, o Goberno de Ribeira tivemos unha xunta no local da Asociación de Empresarios, estando convocados o tecido comercial e hosteleiro de Ribeira, directivos e técnicas da Asociación de Empresarios e o Grupo de Goberno de Ribeira. Nesta xunta falouse da importancia que ten para este goberno dinamizar o comercio e hostalería e a posta en marcha dos bonos, entre outras demandas. A campaña A Mar Ribeira foi, no seu momento, recoñecida con moita aceptación tras a lamentable situación que estaba pasando o tecido comercial e hosteleiro consecuencia da pandemia do COVID-19. Os bonos axudaron a que veciñanza e negocios de Ribeira puderan resistir unha crisis sin precedentes para as pequenas empresas. Actualmente, superada a pandemia, as necesidades do tecido comercial e hostalería mudaron, demandando outras medidas de actuación. Nesta xunta, o Grupo de Goberno propuso poñer en marcha os bonos no mes que se considere máis baixo tanto en compras como en servicios, pois nas fechas sinaladas, Nadal, Día da Nai, Día do Pai, as compras e servicios están en maior ou menor medida van a estar casi aseguradas. Sendo esta proposta moi acolleita e aceptada polas empresas ali presentes
polo presidente da patronal, don Francisco Martínez. En canto ao apoio constitucional, esta corporación continúa ca aportación á Asociación de Empresarios concedida nos anos anteriores, que agora vou relacionar. Subvencións nominativas de 20.000 euros para actividades anuais, 20.000 euros para a Feria do Mar Gastromar, que leva meu compañeiro, o señor Abraldes, concelleiro de Mar, 5.000 para a campaña de Nadal, todas elas igualmente concedidas nos anos anteriores o noso goberno, ademais de cesións concedidas para as campañas e actividades que promove a Asociación de Empresarios, nas que non se lle repercute os gastos, como son todas as diferentes solicitudes de ocupación de chan público para os eventos de Días Tolos, Gastromar, tendas nas rúas, feria de automóviles, etc. Cesión sin custo da carpa municipal de usos múltiples para os eventos de solicitude da asociación, e material variado como son as jaimas. En definitiva, todo sin custe para as solicitudes en nombre da Asociación de Empresarios e en favor do tecido comercial e hosteleiro de Ribeira. En canto á Consellería de Promoción Económica, Emprego e Consumo, para dinamizar o comercio e hostelería promove as seguintes actividades: campaña de Nadal, tren, chocolate con churros, concursos de decoración na hostelería e no comercio, charangas, acometidas de luz para os beléns, megafonías e ambientación musical na zona comercial. Todo elo asume un total aproximado de 14.000 euros. Relaciono tamén o que asume a Concellería de Festexos por un total de 120.000 euros, sendo un total na campaña de Nadal de aproximadamente 135.000 euros. Campaña de Entroido, concursos de disfraces, do luns de Entroido, ruta de tapas, tren, hinchables e charangas, un total de 7.296.000 euros. Nesta campaña, incluído Concellerías de Cultura e Festexos, con un total de 6.700 euros. Fan na campaña de Entroido un total de aproximadamente 13.400 euros, ademais de premios de concursos de escaparates na Feria Mariñeira e subvencións aos reventapistóns. Dende o BNG fomos impulsores destas medidas e seguiremos apostando por elas. Podemos asegurar que noso compromiso, tanto no pasado, no presente como no futuro, estará sempre ao lado das pequenas empresas, fomentando e dinamizando o comercio local de Ribeira. Empresas que son as que impulsan a vida nas nosas rúas e fan que Ribeira creza cada día máis. Tamén indicar que dende a área de promoción económica contemplamos outras opcións máis amplas para apoiar o comercio local. Estamos a traballar para que Ribeira teña un comercio competitivo, sostible e adaptado aos novos tempos, do cal se verá ao longo dos vindeiros meses. Por último, decir que como Goberno reafirmamos o noso compromiso con esta liña de traballo e medidas. O bono comercio continuará, porque estamos convencidos de que apoiar o comercio e a hostelería local é apoiar a Ribeira. En base ao indicado, o BNG vai a aprobar a emenda presentada polo Grupo de Goberno. Moitas grazas. Grazas, señora Betanzos. Quenda de réplica, señora Barreiro. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, imos ver por partes. Señor Suárez Puerta, eu non suscribín a campaña dos bonos a unha etapa temporal, nin do Nadal, nin nada polo estilo, todo o contrario. Escoitando os comerciantes de Ribeira, decíannos que precisamente esos bonos os querían nesas etapas que non foran nin Black Friday, nin en rebaixas, nin en etapas que foran desestacionalizadas. Por lo tanto, non sei de onde saca vostede eso, pero está completamente equivocado. Volvo a decir o que lle dixo a miña compañeira. Nos, efectivamente, apoiamos unha Ribeira limpa, unha Ribeira ben xestionada, unha Ribeira segura. Ao mellor, se vostede, que están a decir que non teñen cartos, se é a excusa que están a poñer, xestionara mellor os seus cartos do seu departamento, igual había tamén para os bonos. Parece usted a pensar. Señora Pouso, mire, non sei, está vostede sempre nerviosa, sempre está defensiva, sempre ten usted un rencol que non sei, pero hágaselo mirar, porque salta a mínima, pon excusas de todo tipo. Mire, nós tiñamos claro que é verdad que o presupuesto se tiña que traer e arranxar pola revisión de prezos, que facía falta saber ese equilibrio económico e financiero,
porque, bueno, eso se falaba, nós falábamos na xunta de voceiros, vostedes deso só non saben porque non convocan ningunha xunta de voceiros, non sabíamos todo eso. Pero mire, o seu partido, en plena pandemia, cando se aprobou o Plan Reactiva Ribeira, votou en contra. Entre esas medidas de activación do comercio iban tamén estes bonos e moitísimas máis axudas. Si, non firmaron ese plan Activa Ribeira, non firmaron ese plan, non suscribiron todos os grupos menos vostede. Entonces, que non se poña tan, buscas excusas de donde sea, aquí hai moi mala xestión, non hai cartos para o que hai que ter, que é o que ven a decir esta iniciativa e nada máis. E punto. E se o van a facer, nos encantados, porque a filosofía, se volvo a repetir, da miña iniciativa que se aprobara por unanimidade. E a min preséntanme esta iniciativa que ven a decir o mesmo que a miña parte resolutiva da miña iniciativa, que a súa emenda, di o mesmo. Por que non son capaces de votar a favor desta iniciativa? Si esta emenda di o mesmo. É para justificar que fixeron algo metendo unha emenda. Non creo que sea a idea, porque decimos o mismo, os 3 puntos din o mismo que a miña iniciativa. Entón, eu pidolles, por favor, que apoyen esta iniciativa, que, por que non, no, pero a ver, a autora son eu da iniciativa, vale? Hai que ler o reglamento para saber que eu estou no uso de pedir o apoio para a miña iniciativa, non vostedes ca emenda. Vostedes ca emenda, emendan a miña iniciativa, pero eu pido hai que ler o reglamento, señor Redondo, vale? Bueno, pois é así. Faga unha lecturiña que igual lle ven ben tamén. E a señora Betanzos... Vai rematando, por favor. Sí. Discúlpeme, que tuve un lapsus aí. Bueno, vamos a ver. Cal é a súa gran aportación ao comercio? Prestarlle unha jaima. Facer o chocolate con churros, 20.000 euros para apoio a Ribeira. Eu estou perfectamente documentada, a mellor que non está documentada é vostede. 20.000 euros para a feira Gastromar, 5.000 euros para a campaña. Eso xa se estaba facendo. A carpa e as jaimas e a aportación para a reventa pistóns. Estaba todo no presuposto. Nos pedimos algo que non está neste presuposto. Eso é, quedoulle claro, pedimos algo que non está. E vostedes apoiaban esa campaña e agora que están gobernando non a apoian e non están no orzamento. Esa é a realidade. Non están apoiando o comercio local nese sentido. Por favor. Entonces, home, sexa un pouquiño máis de orixinais, porque continuará, a ver se continúa. Eu que quero é que veñan esos cartos para o comercio local. O resto é filosofía barata, señora Betanzos. Gracias, buenas tardes. Moitas grazas, señora Barreiro. Imos ver. Cando vostedes presentan iniciativas, teñen que misturar churras con merinas e enliar absolutamente todo. Porque para falar de comercio, o Partido Popular ten que primeiro falar de dedicacións. Pero é que é curioso que sexa o Partido Popular o que nos diga que hai 7 dedicacións, despilfarro, e que saímos na foto. Oiga, é que eu quero preguntarlle a señora San Pedro de que traballa neste momento. Ten unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao conselleiro do Mar. Por tanto, é que non sei que nos estén acusando a nós de decir de que estamos na foto cando a portavoz do Partido Popular o único que ten é unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao conselleiro do Mar. Por favor, iso había que facelo mirar. Por favor, señora Barreiro, non vou admitir improperios así. Señora Barreiro, ten unha chamada á orde. Ben, bueno, pois vostedes están facendo político. Vale. Van a facer vostedes ese número. Moi ben. Perfecto. Moi ben. Se vostedes son incapaces a respetar... Moi ben, se vostedes son incapaces a respetar iso... Por favor, non entren en diálogo. Deixen, por favor, se queren marchar, poden facelo, pero por favor, deixen... Por favor, señor Vidal. Moi ben.
Ben. Perfecto. Bueno, pois o que lles dicía, aquí o Partido Popular, cando presenta unha proposición, ten que misturar absolutamente todo. Evidentemente, a campaña dos bonos comercio era unha campaña que suscribimos moitos dos partidos. Xa no mandato anterior, efectivamente, foi unha campaña que se iniciou xa cando estábamos en plena pandemia, e agora mesmo, evidentemente, e tal e como dicía a concelleira de Facenda, estamos soportando nas arcas económicas do Concello non só a subida de 1,6 millóns de euros en gasto corrente, senón tamén estamos soportando máis de 1 millón de euros en subas dos servizos de auga, saneamento, iluminación e de lixo. A parte diso, tamén as competencias impropias que se mencionaron antes, como a escola infantil, a UCA ou o conservatorio, que deberían ser asumidas por parte da Xunta de Galiza. E, ademais diso, tamén o adianto de fondos europeos que se están facendo con cargo a diferentes obras ao longo de todo o municipio. Falaban tamén os membros do Partido Popular que tivemos unha xuntanza a raíz doutra que tiveron eles. A ver, iso é falso, porque o Goberno Municipal de Ribeira reuniuse en innumerables ocasións ca Asociación de Empresarios sempre a petición da propia asociación. E, por tanto, imos seguir reuníndonos con eles ás veces que faga falta para impulsar o comercio local de Ribeira e tamén mellorar todas as cuestións que nos foron formulando ao longo das sucesivas reunións. Incidir en que o bono comercio Ribeira vaise seguir realizando en campañas de baixo consumo para que a propia hostelería e o propio comercio sexan os máis beneficiados dese momento. E como hai unha emenda, vamos a pasar, como vostedes saben, a votar esa emenda. Votos a favor da emenda? Ben, pois queda aprobada por unanimidade a emenda. Damos conta xa o período medio de pago, para que as persoas que nos están vendo coñezan o período medio de pago. Está situado agora mesmo no Concello de Ribeira en 15 días e pasamos ás accións de decretos de alcaldía teñen no seu poder o expediente, non hai mocións de urxencia e non habendo concelleiros e concelleiras que defendan os rogos e preguntas, levantamos a sesión.